O Clube Deportivo Alfoz nacía polo ano 1981. España estaba dando os primeiros pasos na democracia e o Estatuto de Autonomía de Galicia estábase elaborando. Meu pai levábame aos desplazamentos do equipo. Eu vía aqueles xogadores con ollos de neno e tamén, un poquinho máis tarde, cunha incipiente adolescencia. Enseñoume a vivir o fútbol local como un soño. Eu soñaba ser xogador daquel cadro verde e blanco chamado Clube Deportivo Alfoz. Os meus ídolos eran, por exemplo, Fragoso, Saro, Adolfo, Río, Pepe, Marrón, César. Aquelo era un soño dun concello que vía no seu equipo como unha forma de medrar turísticamente, porque chegou a desplazarse non só pola provincia de Lugo, senón tamén pola provincia da Coruña. Era o soño de Alfoz, o soño do Alfoz, unha historia que simplemente merece ser contada. Creemos que a historia do Clube Deportivo Alfoz ten un valor incalculable para todo o mundo, para todo o pobo, xa sexa a nivel social, a nivel emocional, a nivel anímico, e que menos que facer esta pequena homenaxe pola nosa parte para conmemorar os máis de 40 anos, máis de 4 décadas que logo se dice, de historia deste clube. Esta pequena homenaxe vai para adestradores, xogadores, directiva, socios e, en definitiva, afección e todo un pobo que durante máis de 40 anos estivo detrás deste equipo. Para eles vai esta pequena homenaxe, esperamos que vos guste e simplemente por pedir que non quede, oxalá dentro de outros 40 anos, eu non, pero outra persona esteña aquí conmemorando o 80 aniversario deste clube. Gracias. A principios dos anos 80 do século XX, o fútbol xa reinaba en España. E en Alfoz, a afición a él era moi grande. Aínda que o xerme do Club Deportivo Alfoz foi o equipo do Valle de Oro, do veciño concello do Valadouro, xa nos anos previos existiron en Alfoz equipos e xogadores. Os anos 80 foron unha época moi fértil para o nacemento de novos equipos por toda a Mariña. Entre as aficións para o tempo libre, o fútbol era o rei indiscutible. Que naquela apareceu o Cervo, que non había equipo, o famoso Roupar, apareceu outro que fomos ali a Segundo Villalba, antes o Oiriz, efectivamente, bueno, medio ou máis, que non sabía. Bueno, foi unha época de fútbol. Había inquietudes
distintas en moitos sitios, en moitas comarcas, porque no ano 80-81 non foi só o Alfoz, foi o Candelaria, houve moitos equipos por aí que se formaron aqueles anos, porque había xente que lle gustaba o fútbol, xogar ao fútbol, e había equipos nas parroquias, entonces decideuse, o Ferreira xa estaba formado de había anos, e aquí decideuse facer un equipo aquí. Quedou que cando ibas a calquer campo xogar, fose Meira, fose Pol, fose Mondoñedo, fose Río Torto, pois eso ao longo do tempo, e xa despois nosotros abandonando a actividade do fútbol, pois quedou algo que para min foi o máis bonito de todo o que deixou o fútbol, que é a conocer xente e unha amistad con esa xente que perdura aínda hoxe despois de tantos anos na nosa conciencia e no noso pensar. En Alfoz había fame de fútbol e varios directivos do Valle de Oro decidiron unirse a formar un equipo que representase o concello de Alfoz. Entre eles, como principais artífices do novo clube, Argimiro Paz Tojeiro, José Antonio Río e Evaristo Maseda, que foi o primeiro presidente. Pronto, estábamos na directiva en Ferreira, no Valadouro, tanto Río como eu, estábamos ao cargo dos juveniles, e depois, bueno, pues, sucedeu que estaba atrás, quixemos facer un equipo. Xuntámonos na escola dos Pícaros, aquí en San Pedro, e, bueno, xuntouse, digamos, toda a xente que lle gustaba o fútbol, e máis o que non lle gustaba, que era máis ben como se fora unha xuntanza da xente dos veciños. Recordo cando empezamos en infantiles, que xogábamos todos xuntos, Alfoz Valadouro. Bueno, tiñamos un grupo moi guapo, sempre con Río e con Evaristo, que nos trataban como se fóramos fillos deles. E bueno, quedamos campeóns, xa che digo, era unha etapa moi bonita. Acórdome que despois regaláranos uns chándals, xa nos parecía, sabes, xa facía unha ilusión e, bueno, éramos uns chavaliños. Os inicios do Club Deportivo de Alfoz foi dun grupo de aficionados que, por certo, eran directivos do Valadouro e que decidiron que o Alfoz tuvera un equipo tamén profesional. E foi na temporada 81-82. Mitad democracia e mitad ditadura, porque ese non encerrou e puxose os que iban ser, digamos, os presidentes, o que quería ser presidente e o que quería ser directivo. Pero dentro deso, que non quería ser directivo ou non quixo meterse nada, colleu o máis espabilado de turno e apuntouno tamén. Foi unha iniciativa que partiu sobre todo de Evaristo e máis meu irmão José Antonio, que se uniron despois moita máis xente para facer un grupo para poder facer o Club Deportivo Alfoz. Non había ni estatutos, ni había nada. Trouxémonos do equipo de rúa, que era máis antigo que o noso. Creo que hai un ano ou dous, polo menos, de antigüedade. Na miña familia eu creo que vai un pouco xa coa idiosincrasia da familia. Eu creo que naces con eso. Hai xente que nace con outros cursos. Eu creo que ser do Alfoz era algo que era innegociable na familia do Río, aparte por a influencia que tuvo meu pai, meu tío pues, xogando. Acórdome de ir moitas veces con el cambiar regadores de noite, eran regadores manuales que tiñan uns ferros, había que cambiar os ladrillos de sitio, iba con el. Total que a razón da xente que había botouse tantos pa aquel, e bueno, sacaron as papeletas e ali apareceron que tal. Houve algún que, bueno, que non lle cae moi ben, que estaba nun cerrado apuntado, pero non saleu directivo. Entonces, non, o sea, que non foi tampouco o gusto de todos o 2000%. Veu a etapa de juveniles, entón xa se fixo Alfoz e Valadouro. Alfoz xa fixo equipo, entón aí xa nos separamos un pouco. Creo que quedara Saro con nós e o resto foron xogaron lógicamente en Alfoz e tal. Houbera algo de polémica co Valadouro, porque claro, ao Valadouro non interesaba que
existira o Alfoz, porque era competencia moi próxima. E de feito, os que comenzaron aquí na directiva foran todos directivos do Valadouro. Entonces eso non gustara moito no Valadouro. Como en todos os inicios, apareceron dificultades que foi necesario ir superando. As reticencias do Valle de Oro, que non viu con bons ollos a separación, ou a necesidade de buscar xogadores para completar un equipo axeitado. Empezouse con xente do pobo, pero logo foron chegando outros xogadores foráneos. A ausencia de adestrador remediouse ao principio coa dirección de 3 xogadores veteranos. O primeiro adestrador oficial foi Minguín, na temporada 81-82. Seguido do tamén focego Manolo Chinchón, na temporada 82-83. Na seguinte temporada chegou un dos adestradores emblemáticos do equipo, Antonio Segundo Canel, que permaneceu no posto ata o ano 87. Nos toca, hasta este centro do campo, nos toca de atacar as líneas de medio do campo por aquí, os interiores por aquí, e os puntas por aquí. Que toca agora, iso toca aquí. Houbo que loitar, pero como había ilusión, a loita resultou moito máis fácil e, finalmente, todo se foi conquistando. E nosotros fomos a sacar os de Ferreira, os xogadores. Claro, entre algún que tocamos, outros que querían vir, e outros que non lles deixaron vir, cada vez foi se poñendo un muelle, foi se tensando máis. A historia. Bueno, o cual, despois de moitos cabreos e moitas leches, non houbo máis, non pasou a maiores, e quedamos sendo amigos, e somos veciños. Ao ser un inicio así bastante complicado, pois tuveron que andar buscando na xente tanto de Alfoz como dos alrededores, porque non había suficiente xente para formar o equipo. Foron uns comenzos difíciles, ao mesmo tempo que costou caro, porque houve que buscar xente para facer o equipo, buscar xogadores, xente de aquí, empezou maioritariamente. O problema foi, bueno, cando tuvemos o tema de fichas e de tal, todo eso, bueno, eu nese caso nunca non levei nada deso. Eu ia a traballar, claro, aí tiñamos a Río, que era o que levaba todo. En principio, como non encontraban adestrador, os 3 dos máis veteranos que estábamos naquela época, que xogáramos noutros equipos, como eran Moncho, Luís e eu, fixámonos cargo do equipo, hasta que a mediados da temporada pois encontraron un entrenador, que o primeiro entrenador oficial foi Minguín, de Foz. Bueno, foi para ali, empezamos de cero, e querían facer un equipo para competir cos demais da zona, sobre todo co Ferreira, e eu non estaba por esa labor, porque eu viña de Foz, que toda a base era a juventú, a canteira. Un equipo de fútbol precisaba moito presuposto, moitos cartos para funcionar. Concello, empresas e particulares, cunha xenerosidade sen límites, contribuíron aos gastos e fixeron posible o milagre. Entradas de centos de miles de pesetas, subvencións dos responsables políticos e achegas do mundo empresarial demostraron que o Club Deportivo Alfoz foi, nos seus inicios, moito máis que un club de fútbol. Foi un corazón moi grande que empezou a latexar para darlles vida a todos os alfocenses. Daquela había moito máis diñeiro, sacábase moi boas entradas, e entonces había boas subvencións.
sí, que o levaban bastante ben, porque, bueno, eu penso que económicamente non tiñan problemas, había moita afición, levan quitado en pesetas daquela, lóxicamente, entradas de 500.000 pesetas, que é moito dicir naquela época. O sea, o campo estaba cheo moitas veces, sobre todo cando había derbis, incluso o Concello axudaba moito, pagaba os desplazamentos, que xa non era pouco, desplazamentos que curiosamente iban en Rodríguez de Fazouro, naqueles primeiros anos, xa se vai en Morán, pero naqueles primeiros anos era Autocares Rodríguez, bueno, eu penso que sí que o levaban bastante ben, con traballo, lóxicamente, porque non era fácil facer fichaxes que se facían. A nivel municipal, pois igual non había o carto que se move hoxe para poder mellor facer esas cousas, pero bueno, non tiñamos esas axudas ao mellor tan importantes, pero tiñamos outras que tamén nos repercutían en materiales, no que podían. Moitas cousas das que pasaron naqueles anos que eran difíciles para todos, porque cartos non había moito, pero, bueno, desde o Concello tamén se colaboraba, e, bueno, a xente aportaba o que bonamente podía, sempre. Houve algúns que aportaron máis uns que outros, pero, bueno. E o Concello tamén axudaba moito ao club. Había moita xente que, por pintar un eslogan nunha parede ou algo, que tamén axudaba moito ao club. Depois había aportacións das empresas, todas moi voluntariosas, aportaban todo canto podían e máis. Facíamos comidas, en comidas, unha vez en Carballido, sacáramos 600.000 pesetas, comendo ali en Carballido, e as costiñas eran 1,5 millón de pesetas, que nunca máis o cobraron, porque era Braulio na directiva. Eles acordan, fixéramos a comida ali en Carballido, onde era o salón, o saque eran 60.000 pesetas, eu dera 50.000 pesetas, depois dera aquel señor de Bacoi, que era tan aficionado, aquel tamén dera, aquel daba sempre. Os partidos co veciño equipo do Valle de Oro, finalmente chamado Valadouro, convertéronse no principal reclamo para a afección alfocense. Aqueles partidos de máxima rivalidade baleca quedaron na memoria de todos os veciños, os cales, a pesar de defender incondicionalmente o seu equipo, convivían e establecían profundas amizades cos xogadores rivais. Bueno, eu vim po Alfoz o segundo ano do que se fixo, porque eu estaba xogando no Valadouro, non me deixaron vir hasta o segundo ano. Despois aí xa empezou un grupo de xente que aguantou ali moito tempo, como a Saro, Adolfo, Río, Xeada, toda esta xente que foi a base de sempre do equipo do Alfoz. Bueno, seguimos aí, depois houve a rivalidade que había entre o Valadouro, que era moi boa, porque cando íbamos xogar ao campo do Valadouro, enches o campo, e cando eles viñen aquí tamén, eran as entradas máis grandes que tiñamos, tanto eles máis os outros. O fútbol nos 80 aquí, sabes que había unha cantidad de xente que eso estaban as gradas cheas. Cando viña o Valadouro, xogar ao Alfoz, por exemplo, eso aquí era batías o récord, claro, de xente. Sí, cando fora co Valadouro, eso era o máximo, eso estábamos esperando diario ese partido, e despois, bueno, había moita rivalidade da xente, e, bueno, había, bueno, o campo estaba sempre a tope. Eu iba a Ferreira, estaba en Ferreira, de Ferreira viña Quero, nunca pasaba nada, ao final é que nunca pasou nada. En contra do Valadouro, en contra do Alfoz. E así estábamos, e pois iba, non podía volver, non pasaba nada, non? É que nunca pasou nada, mas que esa rivalidade nosotros tínhamos dereito a ter un equipo.
equipo e a primeira directiva fraguáronse no vello colexio mixto de San Pedro de Mor, onde se reuniron 12 veciños, os fundadores do club. Elaboráronse os estatutos, elixíronse os directivos e planificáronse os orzamentos e as fichaxes de xogadores. Os membros da directiva do club que nacía deixaron a súa alma no empeño de sacar adiante o equipo, renunciando ao seu tempo, á súa tranquilidade e incluso aos seus cartos. Éramos 12 na directiva. Por este orden eu creo que é Evaristo Maceda presidente, Argemiro Paz Tojeiro vice, secretario don José Antonio Río, era Herminio, logo despois Isidro, meu primo Miguel, Suso de Marrón, Paco de Nela. A min puñeronme como tesorero. Eu de gastar os cartos e que entendía, pero depois de administralos, pero non sei quen foi o intelectual que me dixo, tú tesorero, me apuntaron ali. Sí, tamén estaba cao. Pín de Carballido, Pardiñas, de Lagoa. Porque claro, buscamos a forma de que fomos de todo as parroquias do ayuntamiento, os máximos posibles, un ou dous de cada zona. Donde facíamos as reunións era na casa escola, a escola mixta, que existe aínda, aquí en Alfoz. Recordo moito a Miguel, que era o tesorero, recordo que viña coa súa carpeta debaixo do brazo, non lle faltaba ningún detalle, traía todo ali, bueno, as cuentas al milímetro, moi ben feitas sempre. Que había unha directiva moi unida. Sí. Creo que podes dicirlo como a mí. Sí. Que desde o primeiro ao último non me gustaría nombrar a naide porque vai quedar algún sin nombrar, non quero, pero había unha directiva tamén do mellor. Sí. Que non só poñían traballo, poñeron traballo, cartos, tempo, sacrificio e talante, moito talante, porque, claro, todo o mundo sabemos que cando entras nun grupo deses, pois tes que escoitar e saber calar e tolerar. E recordo un directivo que el hombre morreu, que foi tamén concejal en Alfoz moitos anos con Regueira, Argemiro Paz Tojeiro, que era o vicepresidente. Ese era a alma máter do Alfoz. Que sempre a directiva acababa o partido, tiña un trato con os outros tan bon que era uns bocadillos, ou nos invitaban a cenar ou que seña, pero sempre un trato de cuidarnos, de compañeiro, de que tuviéramos contento e tuviéramos ben. Recordo, sobre todo, os directivos que estaban seguido pendientes do entrenador máis do equipo, estaban seguido no campo, sobre todo Río, a min, pois, abremos as portas de Alfoz e portouse moi ben comigo. Era aquela época os que non vivíamos na parroquia, que ou no concello cerca do campo de fútbol, pois desplazábanse. En concreto, por exemplo, no meu caso en particular, é máis dun de San Cosme que tamén viñera, outro de Nois, Foristo, Esquerdeiro, toda esa xente, pois poñíanos un taxi ou iban eles mesmos a buscarnos, que iban eles mesmos a buscarnos. Río Malmente. Efectivamente, Río e Evaristo perdían moitas horas do seu traballo desplazándose a buscarnos. Desde logo, xa para rematar, a esa xente había que terlle en conta o esforzo que fixeron naquela época. A resposta popular da cidadanía de Alfoz foi admirable. Desde o primeiro momento resultou patente que ían todos a unha, que directiva, xogadores, autoridades políticas e afección ían empurrar o equipo con ilusión e sacrificio. Iniciouse tamén a catación de socios, cuxo número aumentou moitísimo en pouco tempo.
O campo enchíase cada partido. As casas do pobo quedaban baleiras e os aplausos, os ánimos e a emoción colectiva enchía as gradas do campo municipal de Alfoz e dos outros estadios que o equipo visitaba. Foi unha época moi bonita, onde a xente colaboraba moito, tanto a nivel económico como personal, logo axudando e cousas así, pois sempre daba o seu apoio. Había moita afición, por unha cando había partidos polas casas non quedaba casi naide, casi todo Dios iba ao partido. Acórdome que chegamos a ter 370 socios que eu teña na miña cabeza, que non sei, nunca falamos, eso en Marrío, Dios lle perdone, da cantidad, pero a calidad era moi boa dos socios que había, era calidad. Houve moitos que non pisaron na vida ao campo de fútbol. Isto de compañerismo, teño que facerte socio. Mira, non me rayas máis e faime. E xa estaba. Era un socio máis que tiñamos aí. Era unha época de moita ilusión. Eu acordo que íbamos todos ali ao campo, estaba a veces a grada chea. Foi un comezo ao mesmo tempo moi bonito, porque había moita unión, había moito afición. Aquí xuntouse moita xente, tiña moita ilusión porque houbera o equipo e ese foi maioritariamente os comezos do Club Deportivo Alfoz. Alfoz sempre foi berce de grandes xogadores. Nas orixes do noso club, Carlos Mandiá chegou a xogar no Real Madrid e noutros equipos de primeira división e adestrou clubs nacionais e estranxeiros de máximo nivel. Gervasio Geada xogou no Club Deportivo Lugo, formando parte dunha defensa histórica no club da capital provincial. Aínda nos queda algunha foto na que aparecen os dous xogadores, moi novos, formando parte do Club Deportivo Alfoz. O Club Deportivo Alfoz iniciou a súa andaina con xogadores locais, que pouco a pouco, a medida que o equipo ascendía de categoría e aspiracións, se foron completando con fichaxes foráneos, algúns deles moi soados. Os nenos daquela época converteron aos xogadores do Alfoz nos seus indiscutibles ídolos. Tíamos un equipo que nos lucía moito, xogadores de aquí de Alfoz, moi bons, que ainda están aí parte deles. Non viñera, penso que Moncha máis xeada, ou que viñan do Xovelago e viñeronse para xogar a máis e facían de todo eles. E a miña etapa como xogador pois iría uns 14 ou 15 anos no Club Deportivo Alfoz. E depois a continuación pois empecé a entrenar juveniles varias temporadas seguidas e volví tamén entrenei o equipo de maiores. Cando comecei a xogar, viña do Valadouro, do Valle de Orde, naquele momento se chamaba, e xogaba de lateral. No Alfoz cheguei a xogar tamén moitos partidos varios partidos de dianteiro, pero o meu puesto foi sempre despois de lateral dereito, foi cando xoguei casi a maioría dos anos. Sí, foi o primeiro porteiro do Alfoz, estaba no Ferreira, entonces foi cando se fundou o Alfoz, vim para o Alfoz. E depois había dos porteiros, un era eu e outro era Marrón. E acórdame tamén nun tal Xeada, que era pintor, que o home pois era xordomudo. Eu avisaba aos árbitros de que cando saíamos ao campo que tuvera cuidado que tínhamos un xogador que era xordomudo, que non lle quitaran tarjeta. E bueno, normalmente sempre te acaban quitado porque le seguía xogando, hai que pitar ao árbitro. E o rapaz levantaba os brazos e miraba para min, e me pero como que pasa? E eu nada, tranquilo, vete para aquí. E polos labios, ele entendía un polos labios, pero ele non entendía nada de nada. Teño que recordar a outro de Alfoz, que cando estaba o campo máis encharcado e cheo de lama, que se chamaba, ou chamábamos Pardiñas, Pepe. Ese clavabas o balón na lama e dali botaba o pé e a bota, levantaba o balón para arriba con lama e todo.
E depois tamén estaba outro Xeada, o máis novo, estaba Ramón de Río, estaba Marrón, que agora xoga aquí en Foz con nosotros, nos veteranos. Eu era o porteiro, pero despois estaba Fragoso, estaba Chinchón, estaba Ramón, Xeada, estaba Ríos, Río Pequeno, que lle chamábamos. Sí, estaba tamén Juan Carlos, sí, había Morroncho, sí, estaba Pedro de Frixón, había dos Pedros, Pedro de allí de San Pedro tamén. Sí, despois estaba Pardilla, estaba Moncho. E naquela época había xogadores de San Narcisclo, de Foz, de Nois, de todas as parroquias colindantes e das propias parroquias do concello, pois evidentemente había unha cousa moi importante que era que os campos estaban cheos e a xente estaba moi integrada. Desde que fomos sacando dos xogadores, pois xa dedicámonos a abrir un bar con máis a buscalos noutro sitio. Por aquí pasaron grandes xogadores que non eran aquí de Alfoz, que por motivos do bon funcionamento do equipo ou tamén por temas económicos, porque daquela había moito máis diñeiro. Bueno, eu si fun ali no Alfoz que me viñeran a buscar Ríos e máis outro señor polo 84, 85. Eu fun, bueno, unha porque estaba meu irmão e outra porque tamén tiña ganas de cambio. Temos ido buscar xogadores a Ferrol, pero non de fichajes, xogadores que estaban na milia en Ferrol, entonces estaban libres de servicio e ese día íbamos, saltaban a muralla, collíamos pola mañá, ás 11 da mañá, traíamos, xogaban ao fútbol e ás 6 da tarde íbamos con eles outra vez para o toque de silencio, para estar na formación. E quixeron fichar, entre fixeron a meu irmão, a Fragoso, foron traendo chavales buenísimos, veo a Mancio de Viveiro, veo César de Ribadeo, entre outros que agora non me acordo. Acórdome pois que estaba Fragoso, que viñera estaba no Viveiro, depois veo Juan Carlos de Burela, veo Bío de Burela, veo a Mancio. Fixéramos un equipo moi guapo e a verdad que posei uns anos ali maravillosos, estaba Xeada, Marrón, Pepe. Claro, recordome dese de Fragoso porque, bueno, porque era moi bon, de Chinchón porque era moi caro, e de Feras porque era moi listo, e non máis. O máis solado foi un Fragoso, e máis foi o mellor, porque o Fragoso foi unha institución aquí, porque eu acordo de xogadores que miraban como se vestía Fragoso, porque puñía non sei tan galladas ao redor do pé, como unhas vendas, ou como, non sei, é como, además xogadores, o sea, que salgaban tempo xogando ao fútbol, e miraban como o facía ele. Era un xogador que o vías que ao mellor estaba che xogando. Estaba ao mellor un cuarto de hora xogando moi ben, bueno, dalía un pouco, desaparecía, o señor, quedaba así. Eu sabía o porqué. Era porque ele estaba descansado, porque xa non era moi novo, ele tiña mellor 5 minutos ou 10, que descansaba, e que estaba, e volvía. Además, todo o mundo estaba pendiente dele. Había que facer un hino que representase musicalmente o novo equipo. Como Alfoz, á parte de ser terra de futbolistas, foi sempre tamén terra de grandes músicos. Encargóuselle a un destes músicos, Félix García Martínez, máis coñecido por Feliños, natural de Bacoe, a composición da peza. Un día, na propia cociña da súa casa, axudado polo inesquecible músico Arcadio Mon,
e pola voz da súa filla, María Enriqueta García Vega, gravaron o himno. É unha mágoa que dita grabación adoeza da necesaria calidade no son. Os autores tiñan en mente facer unha grabación mellor, mais impideuna a morte de Filiños un tempo despois. Bueno, meu pai debe ter feitas unas 40 ou 50 cancións. Moitas facías porque lle apetecía facelas, pero depois, como empezou así a facer moitas cancións, había xente incluso que lle pedía que lle fixera a canción, e tamén lle facía a canción á carta, digamos. E bueno, unha delas, claro, o himno de Alfoz, estamos moi orgullosos de que fixera o himno de Alfoz, claro. Estamos orgullosos en todo, de como era de persona, era a alegría da casa, e sempre tiña unha canción en mente ou algunha cousa en mente para facer. Era unha personalidade feliz, cas cousas que pensaba e facía. A canción, pasei que canto mal, pero bueno, tamén hai moitos máis que cantan peor. Pero era Alfoz é un equipo de solera, de garra e de van toque de balón, e salen con furia hacia el área, y luego un buen remate y hacen gol. Son nobles y muy buenos deportistas, y no les gusta nunca la agresión, y si algún contrario se lastima, ellos le piden perdón. Había xente que lles pedía a ver si se podía ter o himno mal musicado. Musicado había porque o gravaran con mejoranos, pero esa grabación extraviouse ou non sei onde vai que non fomos capaces de encontrarla. Entonces tiñamos o proxecto de volver a gravala, pero nestes medios xa morreron os dous e non se levou a cabo, claro. Sí, foi un disgusto que non tuvera feito, como tuveran outras cousas, pero eso non se deu feito, por eso. De garra y de buen toque de balón, que sale con furia hacia el área, y luego un buen remate y hace gol. Alfoz, Alfoz, juega con coraje y con tesón. Alfoz, Alfoz, juega como un campeón. O fútbol xogábase nun campo de erva e o Club Deportivo Alfoz necesitaba un estadio para xogar ao fútbol. Tamén aquí todo foi rápido e sen dúbidas. A Unión do Pobo fixo posible a rápida construción do campo municipal de Alfoz, que se inaugurou o 2 de agosto do mesmo ano 1981, en que naceu o equipo, cun encontro amigable entre o Club Deportivo Lugo e o Deportivo da Coruña. Logo, iniciouse no campo unha longa historia de encontros entre o equipo, a afección e o fútbol. Imprimíronse as primeiras entradas e logo a historia continuou. Cantas tardes gloriosas e felices agardaban para todos os alfocenses naquel campo.
o fogar do equipo local para sempre. E recordo que o primeiro domingo de agosto de 1981, cando inaugurou o campo aquí, o Club Deportivo Lugo, o Club Deportivo da Coruña, creo recordar que dicía meu primo José Antonio que daquela se recaudaran 600.000 pesetas, que eran cartos, Non recordo como quedou o resultado, pero sei que ganou o Deportivo da Coruña, que despois precisamente os levaron a comer a naranja. Fixeron o campo, nos servicios onde se montaron as salidas, romperon os tubos cando andaban por aí cos tratores, enchíase a portería de riba, enchíase de auga cando se duchaban. Bueno, eu que ir solucionando iso. Pedras había tamén todas, entón fomos apañando nas pedras, fomos gastando, cada vez que dicíamos, pues, cando presentábamos as cuentas, pois 5 sacos de abono no campo. Me cago en días, ainda non se botan aos prados da miña casa, estás botando ao campo semejante, claro. Salía outro e dicía, hai que ir co Land Rover, pasarlle o rulete porque tal, para que tuvera o campo ben non, medianamente ben. Eu recordo aquí arrancar moitas xestas en esta esquina sobre todo. Era de inverno e o campo estaba na portería, había un cacho moi grande en terra, e como ali fora é todo pasto, todo campo, tuveramos ali Pichón, e Gemeiro e Maseu e o presidente, encampáramos polo menos un ferrado de campo en carretas, caratando en carretas. Eu cheguei á casa e caía, porque o que traballamos ali encampámoslo todo. Acordo moito de Palmeiro, que foi o que creou a iniciativa, trouxe toda a área para poder facer o campo de entrenamiento, porque claro, entrenábase no campo dentro, de inverno pois poñíase moi mal, entón se fixera o campo de entrenamiento. Fernando de Rubal, Dios le perdone, pois donou-nos tamén 2 vías de bloque, porque víase o fútbol desde a carretera. Claro, fixeron a muralla, pero non era o bastante, víase desde a carretera o fútbol, entón para que tal, botamos 2 vías máis de bloque. Fixemos onde se poñen a xente, o público, un pouco de alpende, porque non tiñamos nin cantina ni nada. Depois, tesorero sí, pero había que ter tamén a cantina, montábamos un varal e unha lona. Ao mesmo tempo, tamén fui un cuidador do campo de fútbol durante bastantes anos, axudei moito. Os 4 primeiros anos do Club Deportivo Alfoz, ata o 1985, o presidente foi Evaristo Maseda Vizoso. Como lembranza futbolística destacada desta primeira etapa, recordamos un dos partidos que enfrontaron o Alfoz contra o eterno rival, a Asociación Cultural e Deportiva Valadouro. Foi no ano 1982. Cun campo ateigado de afeccionados, o Alfoz venceu por 2-1. Marcaron Chinchón e Fragoso de penalti para o Alfoz, mentres que o gol do Valadouro foi obra de Pirri. Unha festa futbolística que había de repetirse nos anos seguintes en numerosas ocasións.
nivel económico, social, foi unha época, estou falando dos anos 80 e 90, foi unha época realmente maravillosa, espectacular, non? É dicir, había empresas nos dous concellos pioneiras no seu sector, estou falando de Costiña, dos Rubais, de Hermano Rega, de Hierros Valle de Oro. Daquela o fútbol vivíase moi intensamente, e había problemas como daquela, cos arbitraxes, cos partidos, cos entrenadores, cambiaban os entrenadores, fichábanse uns aos outros, entonces había moita rivalidade. O fútbol en sí, naquela época, era o circo, a televisión, que non existía casi, os espectáculos, é dicir, que a xente reuníase á mesa os domingos e ao fútbol ás 5 da tarde. Bueno, había un ambiente, obviamente, moi favorable, non? Tampouco había tantas diversidade para o tempo de lecer, e a xente, pois claro, volcábamos os fines de semana nos partidos. Claro, había equipos moi fortes, con uns presupuestos moi amplios, os nosos tamén, tanto o Valadouro como o Alfoz tiñan presupuestos moi amplios, e claro, había un fútbol de nivel, de calidad. Se nos inicios do Club Deportivo Alfoz todo era máis natural, máis auténtico, pasados os primeiros anos houbo que cambiar as perspectivas. Sen descoidar a canteira, que sempre foi importante, comezaron as fichaxes de xogadores de fora, futbolistas de méritos contrastados que reforzaron o equipo para aumentar as súas aspiracións. Cunha mistura de xente nova e veterana, de alfocenses e foráneos, e cunha plantilla ampla, o Alfoz foi escalando ata a regional preferente, e formando un equipo de prestixio que deu a coñecer o concello por todo o norte de Galicia. Ahora, se queres falar con alguén, mandas un WhatsApp, quedas e xa está, pero antes, sí. Pero tamén creo que era moito máis auténtico todo. Aquí o que se miraba tamén moito era de aguantar a canteira, cousa que polo que entendín despois, eso desapareceu. Entón, ao non cuidar a canteira, eu creo que a xente que despois que empezou a cansar un pouquiño tamén. Empezouse, pois eso, segunda regional, que é onde se empezaba antes. E fomos, creo que ao segundo ano ou terceiro, foi cando se ascendeu. Era moi importante daquela coñecer moi ben a categoría, que era unha regional preferente que hoxe probablemente estuvese na antigua segunda B ou por aí, porque estaban equipos de vilas moi importantes que despois tiveron un protagonismo moi importante no fútbol. Foron momentos moi bons para Alfoz, un ayuntamiento e tal, como é pequeniño, que fomos por parte de Galicia, que nos deixaron quedar moi ben os xogadores. O objetivo fundamental era non descender, porque ascender daquela terceira división supondría moitísimo, aparte de quedar campeón. O problema que tiñamos era que efectivamente nosotros empezamos a pagarle a xogadores para que viñeran, para facer un bon equipo, para que ganaran. Claro, tiñamos un problema cos outros que eran de aquí que non lles pagaban. E que problema tiñamos nosotros? Que se non trouxéramos eses que lles pagaban os outros non podían chegar onde chegaron. Non podíamos ascender, nin podíamos facer nada. Iso é a realidade. Bueno, había moi bon equipo daquela, que despois viñeron tamén outros máis adiante, non? Cando foran Anselmo e Neiros, e viñeran os Chinchos de Foz, xogaba Amancio, xogaba Chesus, e César de porteiro, era fabuloso aquel equipo. Eu para destacar, eu destaco-os a todos igual. Tuvemos moi bons xogadores, que podíamos dicir, que sei eu, case todos, pero eu quero destacarlos a todos porque todos se portaban o mellor que podían. Agarramos unha boa plantilla, xente de Alfoz reforzada un pouco con 2-3 xogadores de fora e cumplimos os objetivos. Pues daquela o Alfoz era un club bastante famoso na zona e, bueno, non era como agora, había o campo estaba, acórdome, cando eran os derbis co Valadouro, cheo de xente, había xente de fora xogando, xente de aquí. Mas tenemos un equipo moi preparado
moi preparado en todos os sentidos, gente joven, gente veterana. Bueno, pasábase moi ben, aparte que o Alfoz era un equipo que xogaba moi ben ao fútbol, entonces facía un fútbol divertido que se pasaba moi ben. Tíamos un equipo que nos lucía moito, xogadores de aquí de Alfoz, moi bons. Os méritos futbolísticos do equipo, que non eran poucos, enriquecéronse ademais cun acolledor clima de camaradería entre xogadores, adestradores, directiva e afección. Creouse un grupo humano integrado, unido e armonioso, que non só estaba unido cos vínculos do fútbol, senón tamén cos da amizade. O compañerismo, a ilusión, o bo entendemento e o afecto cimentaron e sostiveron o edificio do equipo, que chegou a gañar un merecido prestixio a nivel galego. Hai moitas anécdotas, había un gran compañerismo, unha gran comunicación ca afición. Había moita camaradería, moi buen ejemplo de afición, tenemos unha afición maravillosa e tal. Recordo tamén, pois, entrenadores, xente que apoiou moito o equipo, había moita unión. Estaban unidos, que era o importante, tiñan ilusión e, sobre todo, para promocionar, que era a forma, como xa dixen, de promocionar o concello pois, a base do equipo de fútbol, non? Había unha ilusión bárbara. Eu teño uns recuerdos maravillosos, e anécdotas moitas, pero agora non me venen á memoria as que quixera. Co Alfoz eu sempre tuve moi boa relación cos xogadores que houve, sobre todo cos da casa, porque era cos que máis tempo estaba. Era unha convivencia, creo non, era unha convivencia buena, había unha gran relación entre xogadores e directiva e desde logo cos aficionados. Porque ao final o equipo que vai para arriba ter xogadores bons ou malos, influye máis o ter a forza do equipo que seña un grupo moi unido, que todos se leven ben, é o que che vai ter arriba. Entón eu creo que ese fora o éxito do Alfoz. Había moi bon ambiente, todos non podíamos xogar normal, además non nos enfadábamos ni nada. Todos os que estábamos no campo, pois gustábanos moito xogar ao fútbol porque nos daba esa alegría de fin de semana. Tiñamos máis ilusión, non tiñamos para onde ir, íbamos entrenar, que era unha forma de ver os amigos e os compañeiros e salir a tomar unha caña despois. Pero facíamos unha festa de todo, tiñamos unha camaradería, había piña, había ilusión no pueblo. Conocín a Adolfo, a Saro, a Río, a Fragoso, a moita xente. E para mí foi o máis maravilloso que hai na vida. Para mí é os 4 anos. As xuntanzas de xogadores, adestradores, directivos e afección eran frecuentes. Os venres, tras os adestramentos, era habitual visitar os locais de hostelería de Alfoz, rematando a xornada con animadas xuntanzas gastronómicas. O Bar Pereiras era o lugar habitual de reunión. Moitas ceas, moitas risas, moitas cervexas e moitos recordos xúntanse neste local emblemático do pobo, que durante anos foi o cuartel xeral do Club Deportivo Alfoz.
E despois facíamos unhas farradas ali no Pereiras, facíamos sempre, era raro que a semana non tivéramos algún picoteo. E por eso, todos os viernes, ao acabarse o entrenamiento, baixábamos por Pereiras, entón, cando comíamos unha comida grande, pero unha churrascada, quedábamos todos contentos, salíamos con ganas xa de que chegar o día para ganarle o outro, claro. E iso animábamos moito tamén. Tamén era baixar de entrenar, parar no Pereiras, estar ali con Marisol, xuntaba a Toxeiro, Xaque, éramos casi unha pandilla ali, sempre tiñamos as tortillas, ou uns mexillóns que te levaba eu de Ribadeo, ou sempre facíamos algo. Un dos elementos distinguidos e definitorios do que un equipo pode ser é a acollida que no pueblo recibe. E a isto queríame referir a Casa Pereiras. Aquelo era o noso sitio de arreglar as diferencias, de todo con unha merendola, con unha cena, pero especialmente cando había tortilla. Porque nós, para pasar o Porto, como te dicía eu, hai que pasar o Porto para Lugo de inverno, tiñamos que ir un pouco arroupados. A mellor maneira de vestirnos era ali con unhas tortillas e uns pinchos e sobre todo tamén unhas estrellas. Despois viñan as cenas en Casa Pereiras, viñan os callos, na casa dos abuelos de Saro, íbamos ao Frenazo, bueno, moitos sitios, pero sempre felices, sempre disfrutando dentro e fora do campo de fútbol. Que antes dos partidos sempre nos solíamos xuntar no Pereiras e nosotros, como éramos rapaces novos, pois non é que nos sentiramos importantes, pero bueno, estábamos con eles e charlábamos e falábamos do partido e despois tamén cando salíamos de xogar, pois tamén volvíamos para o mesmo lado. Tomei unha cerveza e collín uns pinchos, e os pinchos había que deixar os palillos encima do mostrador, pero hasta que me preguntaron cantos pinchos comiche, eu digo, que pinchos comín? É que hai que pagalos. E digo, como? E desde aquela, digo eu, jolín, mira que adelantados van estes homes. Pero sí que recordo que se reunían no Bar Rodolfo para as reunións da directiva. Incluso facían as festas do San Cristóbal, que despois pasou a facelas a Asociación Cultural hasta os nosos días, non? Íbamos a Frenazo, íbamos a casa de Marucha de Pabliño, íbamos a Pereiras, facíamos cenas. E sempre, pois, comendo con nosotros nas cenas e bebendo tamén, que sí, podíamos presumir de que a bebida era importante, naquela edad que podíamos con todo. As saídas para xogar noutros campos do norte de Galicia eran moito máis que un viaxe deportivo. Os membros do equipo eran sempre acompañados por multitudes de afeccionados que ata viaxaban no mesmo autobús dos xogadores e que, impulsados por un maravilloso afán de convivencia, exixían deterse á volta para cear todos xuntos. Xentes de toda idade e condición, anécdotas variadas e simpáticas, acompañaron aquelas viaxes que se iniciaban cedo e contemplaban o regreso xa ao final do día. E iso por unhas estradas estreitas e en mal estado, que facían interminables os desplazamentos. O que si recordo son os desplazamentos, que eran moi pintorescos. En contra dos cánones do fútbol, pero si a favor do papel que tiña o fútbol nos povos, había desplazamentos fora da casa conxuntos, no mesmo autocar. Éramos algo máis que un club, non? Porque a xente seguíanos a todos os sitios. Os domingos desplazámonos, viña medio Alfoz, seguíanos. Xogábamos na provincia de Coruña e na provincia de Lugo e xogar pois, con pueblos como pode ser Ribadeo, co cual tiñamos unha gran rivalidade, pois era moi halagador. Incluso iban moita xente, moitos aficionados con nós, nos desplazamientos, no autobús, comían con nós. Ante que non fora moi aficionado ao fútbol, polo menos iban pasar o domingo por aí, iban comer e tal, e sempre había que era unha cousa imprescindible, que á volta había que parar sempre a cenar. Iso era, se non había cabreos co señor presidente, e facían incluso dimitir.
Tamén recordo sitios onde parábamos a cenar e a comer, como o Labrego en Begonte, como en Abadín, en Teixeiro, e despois sitios onde tamén fora, en Padrón, no Grilo. Iba moita xente, íbamos ao tocar sempre, o que ao tocar a tope sempre de xente. A todos os lados. Era raro porque ainda moitas veces quedaba xente que logo non collían máis xente no autocar. Entón, daquela salíamos moitísimas veces pois polas mañás, ás 9 da mañá salíamos a xogar a fútbol. Chegábamos ao propio destino, a comer, un pasiño, a xogar, a intentar que o resultado fora bon para que o viaxe de retorno pois fora ameno. Salía de Dianto Pereiras, sempre nos acompañaba ali era Emilio Lousas, que era un grande do equipo, sempre estaba ele ali para axudar, se iban todos no autobús, se faltaba algún xogador ou algo. Si as viaxes depois non eran como son agora, carreteras eran malísimos, os sitios había que andarlos buscando, que agora xa dedicanche e vas a onde queres. Ir a Mondoñedo levábache media hora, non había as carreteras que había antes, como falábamos, ir a Ribeira, ir a Cee e tal, levaba 4 horas tranquilamente, e Padrón e por aí adiante. Nesas épocas, pois no autobús con nosotros, cando nos desplazábamos, iba xente dunha edad xa importante, maior, na que nos iban contando historias no autobús, e bueno, que o pasábamos relativamente ben con esa xente. Pois nos acompañaban señores, recordo un matrimonio de avanzada edad, de avanzadísima edad, onde había moita alegría. E despois había anécdotas de xente que en Pereiras mismo, cando tiña un vasiño, metíase moito, meteuse co chofer na carretera que veio de Mondoñedo, bueno, que aquilo era non máis que había curvas, que un chofer cabreouse, empezou a dar caña e marearonse casi todos. O fútbol dábanos eso, dábanos hasta cultura, porque íbamos a sitios como Oleiros, ao lado da Coruña, donde recordo que todos nos poñíamos no autocar, todos nos poñíamos de pé para ver as grandes mansións que había, para ver por encima do cierre as casas que eran unha maravilla de casas con piscinas, tremendo. A década gloriosa do Club Deportivo Alfoz, entre os anos 1984 e 1994, estivo centrada na longa presidencia de Alfonso Campo. Xuntáronse alrededor de 15 persoas comprometidas co fútbol e con Alfoz, que, á parte de ocuparse das cuestións burocráticas e administrativas, acompañaron sempre aos deportistas, apoiándoos e coidándoos. Coidaron do campo municipal e crearon intensos vínculos de amizade que perduraron no tempo. Constituíron unha directiva humana e entregada e conseguiron colocar o equipo na elite do fútbol regional galego. Querían poñer a Cachín, o padre de Cachín. Entonces, ali entre os Costiñas e aquí o amigo Emilio e veña tal, colleron a mina pizarra e que votara a xente. E votaron todos e salín eu. E dixeron, eu dixen, pero se eu non entendo nada de fútbol e tal, é igual, que vas poñer un taller e así conocente todos e tal. Alfonso, que era o que presidía, pois si estábamos moito con el, falábamos moito con el, ríamos moito con el, e había unha persona que, bueno, que xa non está, que era David, moi importante porque era o que levaba as cuentas, non? Era super serio, super cumplidor, era unha persona que daba gusto telo ao lado. Recordo que estaba de tesorero David, para descanse, que xa morreu. Estaba outro que morreu, Braulio de Costilla, tamén estaba. Outro que morreu, mira, estaba Pepe Tapicero. Tamén. Que Río, o San Antonio, que tamén morreu.
Éramos un grupo de amigos, unha directiva de aproximadamente, non sei, unha dúcia moi amigos, levábamos moi ben, traballábamos moito. Nunca discutimos, cada un tiña un puesto. Algo discutimos. Bueno, algo sí, pero non eran discusións grandes. Me sentí moi feliz pola xente que o dirixía, que creo que é das labores máis ingratas que hai no fútbol, ser directivo. A principio de temporada nos que xa marcaban e sorteaban os desplazamentos do equipo, quen iba a ir a cada desplazamento. Sempre repartíamos para ir aos entrenamentos, un da directiva sempre, cando iban os equipos fora, tamén iba sempre un directivo con eles, que era o que se encargaba de acompañálos, se facía falta ir comprar algo á farmacia, se quedábamos sin algo, era moi importante o que facíamos. Desde o último directivo hasta o presidente, pois traballábase manualmente, non había inconveniente en, pois había que poñer unha rede, había que, realizar calquera cousa de mantenimiento, estas cousas. Ademais avisabas a dous e parecían 20 no campo ou 30, que iso era o bonito que che daban ganas a ti de seguir e traballar. A directiva tamén entre nosotros facíamos amigos, íbamos de cena xuntos, tomar os viños xuntos, que antes conocíamos non era máis, pero logo ao estar aí, pois éramos amigos. Hai que admirar a xente que tuvo na directiva durante tantos anos e os que siguen, porque sabe o traballo que dá, sabe o que tuvo metido aí, e hai que luchar ca xente, pedir cartos, facer cousas, e despois ao mellor ainda non son moi reconocidas os traballos e as cousas que se fan, non? Eu paseino moi ben, aí na directiva, hasta que houve que pediu relevo, que tuvemos, creo que 7 anos, e o equipo ascendeu a regional preferente. Podemos dicir tamén o ayuntamento, que tamén se portaba ben, como non? Exactamente, era un dos principais colaboradores que tuvemos. Que faríamos sin ir, pero bueno. O meu traballo era atender a cantina, gustábame moito ir aos partidos da fora, porque, claro, nos partidos da casa estaba na cantina, non podía ver moito. Eu estuve nunha época axudando e iba a buscar aos nenos juveniles, porque tiña meu sobrinho, en paz descanse, xogando. O campo, pois claro, aunque eu preparaba sempre río, que traballou moito aí nese campo, había que secalo, había que pasarle un tractor co rolo, e había un de Lagoa que tamén traballaba moito, un que se chamaba Arquimiro, que en paz descanse, agora non está con nosotros, pero tamén veo moitas horas, e non vamos deixar a xeito tampouco atrás que prestaba o Land Rover. Na década gloriosa do Club Deportivo Alfoz, dirixiron un equipo media dúcia de adestradores. A longa serie de éxitos conseguidos baixo a súa dirección proban que o equipo estaba no seu mellor momento. Comezou Antonio II, Canel, que no ano 1985 logrou o ascenso á Primeira Regional e conquistou a primeira Copa Deputación no Estadio Roca de Vilalba, fronte ao equipo do Baleira, o que venceu por 2-0. Veu logo Paco Solla, que no ano 1988 acadou o ascenso á Regional Preferente. Con Fiallega, no ano 1991, o equipo conquistou a segunda Copa Diputación, vencendo por 3-1 no Estadio Martínez Otero de Foz ao Guitiriz. No ano 1992, con Eduardo Fernández Abel como adestrador, o Alfoz foi subcampeón da Copa Diputación. Tras un pequeno período con varios adestradores, entre os que estivo Juan Álvarez Renda, colleu a dirección do equipo Ramón Xiaga, que tamén era xogador, e con el, no ano 1994, o Alfoz conquistou a súa terceira Copa Diputación, vencendo no campo de As Valgas, en San Miguel de Reinante, o equipo da Milagrosa de Lugo. Foi unha década de éxitos, bo fútbol e bos adestradores, a época gloriosa do Club Deportivo Alfoz.
un montón de entrenadores que sabían moito de fútbol, que sabían máis que nosotros, casi profesionales, que nos enseñaban moitísimo o que tíamos que facer. As referencias que eu tomei do Alfoz por compañeros de traballo, pois animaronme moitísimo a firmar polo Alfoz. Canel, que era un xogador máis, un do equipo máis, unha persona encantadora, maravillosa, educada, era moi ben estar ás súas órdenes. Con Paco Solla, que xogou en terceira, que era un gran xogador, que tiña carácter, que sabía de fútbol, sin duda. Con Fiallega, que era outro bon xogador, sabía moito tamén de fútbol, viña de outros equipos moitos, con Eduardo de Lugo, que quizás era dos máis titulados, que nos exigía un montón. Os grandes ídolos futbolísticos dos nenos de Alfoz eran os xogadores do seu propio equipo. Os que comezaron coa fundación do equipo uníronse logo outros moi importantes, que fixeron historia. Os alfocenses Onésimo, Xilo, Adolfo, Saro e Rubén Maseda. O ribadense César, porteiro inesquecible. Os viveirenses Amancio, Casal. Os famosos Romeritos, Anselmo e Aneiros, que chegaron desde Mugardos. Ou algunhas figuras indiscutibles como Bío ou, sobre todo, Fragoso, que marcaron unha época no Club Deportivo Alfoz. E moitos máis, porque polo equipo pasaron xogadores de moitos lugares. Moitos deles chegaron por mor do fútbol, mais atoparon outras relacións máis afectivas no concello, que lles fixeron quedarse ou volver con frecuencia. Entre os xogadores, pois sempre houve moi bons xogadores, e ademais moi humanos todos, moi humanos, moi amigos de rirnos, moi amigos de facer festas. Os xogadores sempre dan fe do que é unha vila, porque a maneira de entregarse, a maneira de tomar as cousas con cariño, de intentar facer as cousas ben, porque todos queremos ganar. De momento non se demostra o contrario, todo o mundo quere ganar. Pero estes eran especiales, porque despois tivemos unha amistade que ainda hoxe nos carteamos, sobre todo na Nadal, felicitamos, que xa choveu desde aquela. Hubo un nivel pues bastante aceptable, además venían fichajes buenos de afuera, yo no los conocía la mayoría, pero bueno, para esta categoría era un nivel maravilloso además. Tanto Alfoz como Valadouro nas últimas etapas pois reforzáronse con xente de fora, entonces, pero aínda así algúns deles pois sí que salíamos na mesma zona e sí que mantíamos contacto. Que había moitos moi voluntarios, pero corrían demais, ás veces, non daban volta, e había xogadores que corrían moito menos e facían moito máis. Despois moita xente que veu de fora que se adaptou moi ben á idiosincrasia do Concello, que incluso pasaba aquí os días, a parte de vir entrenar a vir tal, gustaba de vir a Alfoz e codearse aquí ca xente, cos aficionados, e casi prácticamente vivían aquí sendo de fora, da mellor César de Ribadeo, Amancio de Viveiro, por aí adiante, pasaban no mellor aquí, dicían que estaban máis a gusto aquí que estaban nos seus pueblos. Eu vin pasado 2 anos, con segundo ano, primeiro que era de juveniles, hasta que pasei pa a época de aficionado. E tivemos uns cuantos anos, todos juntos, unha boa armonía. Teníamos xogadores, eu creo que para a categoría, moi bons. Estaban os conocidos Romeritos, Anselmo e Aneiros, esa que viñan de Mugardos, foron fichados e viñeron desde Mugardos. Bueno, era... Eu creo que tiñamos equipo para xogar en terceira división naquele momento. Quizás sí. Amancio, xogaba Chesos, e César de porteiro, era fabuloso aquel equipo. De aquella época había jugadores ya más veteranos como Chinchón, venía Bío, venía Amancio también, que era de los más jóvenes,
xente de Viveiro, os Calpita. Moi ben, cos xogadores que tiñamos, que eran moi bons chavales, moi traballadores, e todo moi ben. Tiñamos aquí un Amancio de Viveiro, cando facía falta un gol, marcábamos o velho, non había problema ningún. Tiñamos un porteiro, que era César, que non deixaba pasar nada. Recordo a portería estaba moi ben flanqueada por Marrón e máis por Miguel. Depois a defensa tiñamos a Río Pequeno, a Casal, a Xeada Ramón, Javi Mamondero ao lateral izquierdo, que era o único que lle daba a izquierda, como diría Javi do Polo. Javi do Polo era todo co dereita, pero era o jefe do medio campo, con Pepe Martín, Casal, Pardiñas, con Xilo despois, Raúl, que tuvera con nós pouco tempo. Pasei por todas as categorías, desde segunda regional, primeira regional, preferente, con varios ascensos, varios descensos, con xente de fora, xente de aquí, bueno, pasamos casi unha vida. Había xogadores, algún de Viveiro tamén, pero bueno, a maioría eran de aquí, que era o importante. Como son tanto Adolfo, Saro, Río, Xeada, e bueno, e moitos máis de por aquí. Quero me referir a dous irmáns que son totalmente distintos, Adolfo e Saro. Adolfo, fino, hábil, probablemente máis inteligente. Saro, co corazón e máis corazón, un amor propio increíble, que se tuvera o seu irmán, probablemente estábamos falando dun xogador internacional e dun xogador dunhas posibilidades increíbles. Tuve un gran compañero en las filas del Alfoz, que fue Adolfo, que lo fichó el Sporting de Gijón, y yo estuve muy contento por haberlo fichado. Empecé a xogar no Alfoz en juveniles. Da mão de Canel, subirme ao primeiro equipo, e foi onde empezamos a nosa trayectoria no equipo. A partir de aí, salira-me a oportunidade de ir xogar ao Sporting de Xixón. Unha lesión impedeu-me acabar aí unha temporada, decidí retornar a casa logo. Vim a xogar aquí en Alfoz outros par de anos, daquele equipo xa estaba en preferente. Aí xogamos un par de anos en preferente, despois tuve a oportunidade de ir a Lugo, e tamén tuve outro par de anos, e despois acabei pasando por Xova, acabei no Viveiro tuve 7 anos, e despois debía ter uns 30 anos cando regresei ao Alfoz. Estaba Luís Campanal, que nos levamos reído moitísimo con él, Amancio de Viveiro, que era un pura sangre, buenísimo, talento, rapidez, o sea, efectividade, era un xogador como a copa dun pino. Eu cheguei ao Alfoz no ano 1982. Veme unha persona que se chama Toxeiro, que foi que me foi fichar nun bar, que non quería ir para o Alfoz, non quería ir para ningún equipo, pois xa había deixado o Viveiro, e xa non quería saber nada máis da vida. E fui para o Alfoz. Pasei os 4 anos máis maravillosos da miña vida. E era un xogador, pois, non bon, bueno, corría moito, puñía a voluntad que o tiña, pero con pouco talento, entonces, pois, moitísimas veces, pois, xogaba de extremo, outras veces xogaba de interior, outras veces de lateral, bueno, arreglábamos, outras veces no banquillo, tamén xoguei varias veces. Cando fóramos a Viveiro, fichar a Casal, estábamos ali esperando por él, hasta que chegou o Casal. Bueno, tratáramos que tamén viña de boa gana. Porque tamén tiñamos un xogador que era de Cervo, un tal Bío, que eso era unha máquina de meter goles para esa categoría, que para min era xogador xa de outro nivel. O que pasa que el non se cuidaba moito, pero bueno, porque sin entrenar e sin nada, pois marcaba a diferencia de os mil libre que entrenara algo. O de Bío tamén nos costara moito. Bío, costaron-nos, fomos 3 ou 4 veces, falar co pai, falar con el, era moi difícil de traelo. Pero bueno, eu sempre dixen que Bío, si efectivamente quixera, puido ser un xogador de categorías máis altas, ou mellor de, non digo de primeira división, pero de terceira ou de segunda sí que podía ser. Venía del Ribadeo con respecto a mi fichaje con el Alfoz,
y fue Ríos el que entabló conversación comigo para fichar y tal. Con José Antonio Río, que foi un dos máis, que máis traballou polo equipo. Cando fichara a Fragoso, recordo que chegou aquí de noite, daquela cerrábamos un pouco máis tarde, eu xa estaba na cama que estaba un pouco enfermo. E tuvo convencendo a miña muller para irme ver a cama para enseñarme que traía a foto de Fragoso para facerlle a ficha. Entonces, bueno, fora así un pouco, porque me chegou á habitación e viño home moi ilusionado, non? Aquilo fora como, eu que sei, como cando o Barcelona fichou o Madrid a un destes vos que é agora, non? Yo jugaba en el centrocampo, era prácticamente el organizador, el que movía el cotarro del equipo y tal, y la gente se me iba adaptando a mí y yo a ellos, por supuesto, claro. Recordo a Rubén Maceda de Xuvenil, que ainda eu foi o autor de un dos informes que chegou ao Deportivo para que o ficharan, que ainda que depois non cristalizouse, e depois ao fútbol, que dá mil voltas, dá mil historias que contar. Coincidimos no Club Deportivo Lugo, el de futbolista e de segundo entrenador con Julio Díaz. Con 12 anos, un día acerqueime ao campo de fútbol, porque no Frenazo, ou na de Marful, mellor dito, como chamábamos antes, vira un cartel que puñía, que anunciaba o partido de xuvenís en Alfoz, que enfrentaba ao Club Deportivo Alfoz co Ferreira, o Valadouro, como lle chamamos agora. Entón, pasei polo entrenamiento, pedinlle aos meus pais, evidentemente, que hasta creo que estaba un pouco castigado por meu pai por algo das notas. E, bueno, fui a entrenar, estaba Río, e díceme, Gonzalo, que así se chamaba meu pai, chamame Gonzalo, queres vir o sábado xugar? E, bueno, eu, claro, sí, encantado. E aí foi o meu primer partido de fútbol. Entón, imaginadevos, un neno de 13 anos xugar con casi homes de 18 que viñan entrenar e xugar nos coches. E despois, a miña última temporada, pois xa foi nos grandes, como chamábamos nosotros. Non era primeiro equipo, íbamos xugar cos grandes. E, bueno, despois a miña traxectoria no Alfoz só foi de 3 anos e medio. E despois xa tiven a sorte de que me fichou o Deportivo con 16 anos. E, bueno, despois xa... iso é outra historia. E de novo a afección. De novo a xente do pobo levando adiante o equipo cunha entrega admirable. Diñeiro, traballo, apoio incondicional. As gradas cheas de xente animando ao equipo tanto no campo municipal de Alfoz como nos outros campos que visitaban. Familias enteiras seguían as viaxes e acompañaban aos xogadores. Fixáronse varias peñas para que o ánimo transmitido fose máis forte e tamén para que a xente puidese moverse e divertirse en grupo. Na memoria de todos está a figura de Rosa do Rucho, unha muller que o daba todo polo equipo e percorría a banda do campo cun paraguas na man, animando os futbolistas e asustando os árbitros. E eu recordo partidos de estar aos campos, bueno, pues con unha asistencia, unha asistencia enorme, non? Tanto nun campo no municipal como no campo do Árbol. En Valadouro, pois, o grupo Amadolar de baile regional, pois, sempre amenizando o evento e tal, e no Valadouro era unha pasada, porque bueno, moitísima xente, sempre con nós, a verdade é que daba gusto. A afición de Alfoz era pois moi boa. Estábamos todos mezclados, tanto ricos como pobres, como era, eu penso que mellor que agora. Daquela pois estaban a xente de capital, de Alfoz, e estaban poñíanse no fútbol ao mesmo nivel que os demais. Estábamos todos xuntos, todo en armonía.
A colaboración dos aficionados era importante, porque senón un pueblo como Alfoz non podía sostener as instalacións e sostener o equipo. Pero houve buena afición, e había xente que eu creo que hasta pagaba máis que a podía. E viña moita xente ao fútbol, moita xente, eu que estaba na cantina, ás veces non se collía na cantina, era a época dos cubatas, dos chupitos, non había o control de cartera que hoxe, e bueno, podíamos pasar un pouquiño, pasábamolo moi ben. Esta Rosa do Rucho ali, que era forofo número 1 dos de Alfoz, e bueno. Acórdome cando andaba aquela muller tamén co paraguas pola banda. Efectivamente, Rosa do Rucho. Acórdate, como puñeu leía. Exactamente. Rosa estaba sempre, e además non estaba calada, sempre, sí, además defendía a todo o mundo, ela polos seus colores e tal, e además enfrentábase. Pois miña tía Rosa era unha gran seguidora do equipo, iba a todos os partidos, levaba sempre un paraguas por si acaso había que repartir, era a primeira. Sempre tuvo unha ilusión moi grande polo Alfoz, porque el tamén sempre tiña familia xogando. Recórdome, por exemplo, en Alfoz, moito ambiente, moita xente tamén a pé de valla, a parte da que había nas gradas, que iso para o xogador pois faiche virte un pouco arriba, porque sintes o ambiente moi cerquiña de ti, entonces sí, é verdad que pois era moi bonito. Decidimos formar unha peña que non era unha peña a uso de pagar un tanto cada ano ou así, non. Era unha peña para levar unha comida aos viaxes de fora, que unha empanada, un lacón asado, o garrafón de viño, canto custou? Se repartía entre todos e comíamos todos en armonía e pasábamoslo moi ben. A peña chamábase o Comión, Problemas Non, e fíxonola o de Talleres Lorenzo, Enrique. Estaba sempre no campo de fútbol, o encargado de metela no autobús era Ricardo, que tamén era outro gran aficionado ao fútbol. Tuvemos unha cantidad de socios que eu creo que chegamos a 500 socios. Sí, creo que se non sabía, había cerca deles. E despois tínhamos unha afición que foi buena, unha das millores, que eu desde aquí doulle as gracias a toda a afición e a todos os socios e a todo o Alfoz polo ben que se portou naqueles anos con esos outros. O fútbol é un deporte e, como tal, non só procura o bo estado físico dos participantes, senón que tamén busca a vitoria, e impoñerse xustamente ao adversario. Na súa década gloriosa, o Club Deportivo Alfoz acadou ata 3 copas de Putación e ascendeu desde a segunda regional ata a regional preferente. Nesta categoría, militou ata 7 tempadas seguidas e conseguiu un enorme prestixio a nivel galego, dando a coñecer o nome do concello por todas partes. O primeiro ano, pois, non o fixamos ben. E depois, o segundo ano, que eu xa non estaba, foron a máis, foron facendo un equipazo, hasta que chegaron a ascender e ganar a Copa de Diputación. Hai que dicir que o Alfoz ascendeu na tempada 84-85 a primeira regional por primeira vez, cando se conseguiu tamén o doblete da Copa de Diputación no Estadio Roca, como xa dixen, e despois na tempada 87-88 foi cando ascendeu por primeira vez a preferente, no que votou 5 anos seguidos. Con respecto a los ascensos, estuve con relación a dos etapas de ascensos y después ganamos la Copa de Diputación, o sea que hicimos bastantes logros en aquellos 3 años. E aquí temos os primeiros trofeos ganados, o que é a Copa Diputación e o trofeo de campeón de segunda regional dese ano polo ascenso. Fomos xogar a
arroupar o último partido de Liga a ver se ascendíamos, que ao final creo que ese partido non servira de nada. Pero bueno, ao ano seguinte conseguiremos o ascenso. E fóramos a primeira regional e a partir de aí tamén volvemos a subir outra vez en disputa co Ribadeo e xogáramos outro ano aí e conseguimos subir a preferente. Logrouse ascender a primeira e depois tamén empezouse a reforzar o equipo e logramos subir a preferente. Fóramos Río, Evaristo, Río Cativo, Evaristo e eu, non sei quen era outro máis. Fóramos a Baleira, ver un partido que xogaban en Baleira pola semana. E fomoslo ver para saber como era o equipo, porque depois xogábamos con eles en Villalba. Os primeiros grandes éxitos do Club Deportivo da Foz pois foron no ano 84-85, donde ese mismo ano pois, se ascendeu a primeira regional e se conseguira a primeira Copa Diputación que se xogara en Villalba no Estadio Roca contra o Baleira. Entonces na preferente xa xugabas xa en outros escenarios, ibas ao Barbanza, ibas a bueno, pues no Barbanza concretamente xugábamos eu acordo de xogar na Pobra, no Ribeira, en Padrón, en Boiro. Foi cando conseguimos o ascenso a preferente con Paco Solla, que foi o entrenador. Tuve 4 anos en preferente, co mismo equipo. O ano que ascendimos a preferente perdimos un partido solo, en toda a temporada, que me parece xa bastante... batiremos o récord de goles. O ascenso a preferente, que foi dar un boom, porque ao mesmo tempo foi darle a conocer al Foz, por aí adiante, sobre todo na mitad de norte de Galicia. Eso colocou al Foz nunha situación geográfica moi importante e axudou moito. Xugou varias temporadas en preferente. Houve anos que se quedara moi ben clasificado con equipos tanto de Lugo como de Coruña. Recordo algún ano que tivemos en preferente, pois éramos prácticamente dos mellores equipos da provincia, non? Acordome que estaría por encima de nosotros, pois estaría o Lugo, o Viveiro, o Lemos, pouco máis. Despois xa aparecíamos nosotros en preferente con boas clasificacións sempre, sendo un puebliño así pequeno, con non moita xente, non? Eso é un orgullo. Quizá a competición favorita do Alfoz sempre era a Copa.
E de feito hai unhas cuantas bonitas. E ese ano clasificáramonos para xogar a final da Copa Diputación. Clasificámonos para a final en Foz contra o Guitiriz. E empezáramos perdendo 1-0 e conseguimos remontar, que, si recordo ben, marcara Pardiñas o empate a 1, eu 2-1 e Casal o 3-1 de penalti. E, bueno, foi o maior logro que consegui no Alfoz. Eu tuve a suerte de participar en todas as que se ganaron. A primeira como xogador, a segunda e a terceira como xogador e adestrador. E a última que se ganou pois foi como adestrador, que xogáramos en Lugo, no campo do Ceao contra o Escairón, e esa foi a última copa que o Club Deportivo Alfoz ganou. Conseguimos 2 copas da Diputación e perdimos outra, a final. E nesa final, para min, foi o último partido que xoguei co Alfoz. A intensidade coa que se vivía o fútbol en Alfoz nos inicios do equipo quedou demostrada na tempada 83-84. Cando, despois de ser adiado un partido contra o equipo de Roupar polo mal tempo, tivo que repetirse un día laborable. As empresas de Alfoz, solidarizadas co equipo local, pecharon ese día para que os traballadores, convertidos en afeccionados, puidesen desplazarse ata a parroquia de Xermade e propiciar a vitoria do Club Deportivo Alfoz. Estaba en xogo o ascenso de categoría que, a pesar da vitoria, non se acadou. Pero a xornada de convivencia e alegría rematou cunha gran festa no restaurante La Naranja de Carballizo. Que foi na temporada 83-84, donde nos xogábamos o posible ascenso a Primeira Regional. E foi un partido que xogáramos, en principio xogáramos foi en Roupar. Estábamos xogando e caía unha granizada moi grande e houve que suspender o partido, o sea, houve que aplazalo. Entón, ese partido quedou para final de temporada e como non había fechas para xogar, pois a Federación decidiu que se xogara un lunes. Un lunes casi era impensable poder xogar ese partido, pero bueno. Prácticamente cerrou toda a industria de Alfoz para ir ao fútbol a apoiar o equipo. Un partido de fútbol entre semana que iba atrasado e que posiblemente se xogaba un ascenso ou unha eliminatoria de Copa e as empresas cerraban, cousa que non o vin en ningún lado dos que estiven. Pararon porque tuveron que parar, porque senón os non iban. A verdade que tampouco non entendes. É verdade, ficaron moi ben, recuperaron as horas e todo foi un... E luchárase para xogar a segunda parte porque se entendía que ganando eses 3 puntos que se ascendía, que despois ao final non valeron para nada, pero bueno, ascendeus ao ano seguinte. Había a canción non volveremos a Roupar. Un señor dos Costiñas cantaba: xa non volvemos máis a Muras, nin temos problemas en Roupar. Pasamos a xogar cos señoritos e non volveremos a Roupar. Depois viñamos para a casa de... aquí para abaixo de Villalba, para a casa de... que era de Carballido. Aquilo
Aquilo non se colleu, que sei, os que éramos, aquilo eu que sei, estaba o bar así, a casa de Paulino. Viñéramos despois aquí da Naranxa, e aquí estuvéramos de festa prácticamente toda a noite. Bueno, dos que animaban un pouquiño máis era Braulio de Cosquiña. E recordo que tiñan un saxofón que trouxera non sei quen, e tocaba, e lle deron a tocar a miña tía. Miña tía non sabía tocar o saxofón, o único que conseguiu é que lle hinchara o labio moito. Unha noite moi boa que se recordou durante moito tempo. O fútbol era deporte e era festa. Arredor del quedaron na lembranza multitude de pequenos recordos que, aínda hoxe, fan revivir momentos ás veces gloriosos, ás veces simpáticos, ás veces humanos. Os primeiros tempos do equipo foron de esforzo e sinxeleza, de autenticidade. Os xogadores do equipo, que tamén eran amigos, saían xuntos de farra. As equipacións do equipo eran lavadas polas propias familias ou polas familias dos directivos. Os campos onde se xogaba eran ás veces simples prados reconvertidos en terreos de xogo. Mais, a pesar das dificultades iniciais, había dentro dos protagonistas unha chispa de ilusión e de entusiasmo invencibles. Coincidimos 3 xogadores, Bío, Amancio, pa descanse Pelillos, éramos os festeiros do equipo. Sempre tiñamos algo que facer. As festas, houbo moitas anécdotas que non se poden contar, que tal. E tamén se pode acordar a Adolfo, un día ás 5 da mañá, é máis aro, Adolfo é máis aro, que daquela non estaban casados. Tirándolle pedras ao cristal da súa casa, para que me abriran para poder dormir. Quedara-me tirado a liga al foz. Tiña moitos recuerdos, por exemplo, con o meu pai, os domingos, o teléfono tíñamolo aquí atrás, no bar, e estar falando mellor coa agencia EFI e contando a crónica do partido e todo. Íbamos andando en bicicleta, en moto, cando a tuvemos, íbamos incluso cando facía mal tempo e chovía, íbamos a entrenar igual. Moitas veces botando algún partido na televisión que nos gustaría velo, pero íbamos. Acórdome, meu pai sempre, vindo carteles ou cobrando socios ou indo para un lado para outro, con xente, os entrenamientos, os partidos, sí. A verdade é que non paraba. Os campos é o día e máis a noite. Efectivamente. Cambiou un abismo. Eu acórdome cando entrou Muras na federación, que nin campo tiña, que viña a xogar a Goiriz. Aquilo era un prado, que non era un campo de fútbol. Acórdome de ir comer os domingos a Vilaúde ou ir pola semana a ver a miña abuela e ter as camisetas tendidas ali no tendedeiro, cos números todos. Incluso lavábamos a roupa na casa, íbamos nos nosos propios coches xogar, porque non había diñeiro. En juveniles, partido en Alfoz, sacamos de centro, e viaxe un certo pique entre Javier de Lagoa e Saro, foi sacar de centro, aí se liaron e xa expulsaron aos dous, minuto 1. Acórdome outra vez que nos daban prima, nos equipos así, que se ascendían, pois que nos daban unha prima, non me acordo contra que equipo, si lle ganábamos, e lógicamente, pois corríamos, ese día, pois, notábasenos que había algo máis que un resultado. Unha delas fora en Burela, que estábamos xogando un partido de Copa e cada vez que tiraban os xogadores de Burela e iba fora da portería, César disparáballes con a ametralladora. Aquilo fora un auténtico cachondeo. Durante anos, sobre todo cando os dous equipos coincidían na mesma categoría,
continuaron a euforia e a rivalidade entre os equipos de Alfoz e Valadouro. Gradas cheas, emoción a flor de pel, febre por gañar, mais ao mesmo tempo unha proximidade afectiva que nunca desapareceu. Xogadores dos dous equipos compartían familia, amizade, veciñanza, diversións. Aínda que o equipo inicial estaba dividido en dous, e aínda que os dous buscaban con rabia a vitoria, quedaba un pouso de unidade, que facía dos equipos de Alfoz e Valadouro máis que dous rivais, dous irmáns. Sobre todo, nos anos que coincidimos na mesma categoría, sí que se creaba un ambientillo esa semana, non, de prepartido, e tamén, partido, tiña uns tintes emotivos e intensos, non? Pero, eu creo que nunca foi máis alá de eso, de un partido de fútbol. O Alfoz eu nunca o vin como rivalidade así, pero sempre vin como un irmán, como un concello, como un equipo irmán. E cos xogadores igual, porque cos xogadores realmente estábamos xuntos, xogamos xuntos, eu con Saro, con Félix, con Adolfo, participei desde os pequenos, desde que éramos xuveniles, con Pardiñas, con meus primos, os Ramón e Gervasio Geada logo, con Río, con todos, entonces éramos todos amigos. Casi todos os xogadores que tuvo o Valadouro compartiron tamén algún vínculo logo e nalgúna temporada xogaron incluso no Alfoz e viceversa tamén, houve xente do Alfoz que xogou no Valadouro. Creo que foi por primeira vez os dous na preferente, que foi no ano 90 e 91, os dous partidos moi eso de moito ambiente. Quizá foran os dous que máis de máis participación, de máis existencia dos que puiden xogar. En primeira regional foron as épocas mellores do Valadouro e foi cando o Alfoz tamén ascendería de segunda regional a primeira regional, entonces era cando había máis a rivalidade, había grandes acontecimentos deportivos tanto en Ferreira como en Alfoz. Calquer cousiña, pois aí había choques de opinións e, o típico. Tamén, según quen fora o árbitro, pois así tamén manexaba un pouquiño os partidos, pero non solía haber problemas máis alá de a típica falta que non se pita ou tampouco non moito máis. Recordo un derbi moi especial que foi un pouco máis adiante, non sei se foi pouco antes da miña retirada pola metade dos 90, que, saímos os dous cunha pancarta. Xa foi cando se empezou a crear un certo sentimento de, oye, por que non podemos volver a época pre-81, cando tiñamos unha sola institución, un solo equipo deportivo, non? Entre Alfoz e Valadouro sempre houve aquelo, porque non tríanse tanto Valadouro como Alfoz. O 40 ou 50% dos xogadores eran da comarca. Sí que había en algún momento algún roce, mirabas para as gradas e había algún cruce de insultos de situacións algo tensas. Rivalidade ninguna, rivalidade sana sí, pero moi queridos todos, amigos todos. Había unha situación económica favorable e, utilizábanse distintas coyunturas para, para crear, un ambiente non viril, pero un ambiente, o mellor, de hostilidade que eu creo que todos os que vivimos, e falo en primeira persoa, nunca percibimos. Unha pena que foran desaparecendo, sobre todo aquí en Valadouro, pero a sociedade foi cambiando, moitos máis deportes, outros estilos de vida, fútbol na tele, en definitiva, foi acabando.
Sobre a erva dos campos de fútbol ou arredor dela quedaron multitude de historias. Os recordos infantís da primeira visita ao campo municipal de Alfoz, o primeiro desprazamento no autobús, as conversas nos vestiarios antes de saltar ao terreo de xogo, as precariedades de algúns campos que non dispuñan do máis imprescindible, a propia xubilación do mundo do fútbol. Todas estas anécdotas, convertidas en recordos, debuxan un agradable sorriso nos protagonistas, o sorriso dun tempo que foi inevitablemente feliz. Un recuerdo que tiño moi marcado tamén é a primeira vez que fomos ao Alfoz xogar fora, que foi a Zas. Acordo un viaxe nun autobús, un viaxe que parecía que durara 8 horas ir e 8 horas vir. Acórdome de que o resultado, non sei se foi un 2-2 ou un 3-3. Acórdome de que ao descanso iba se perdendo 2-0 ou 3-0 e empatarse o partido 3-3 ou 2-2 e acórdome que o arcar a Javier do Polo os goles todos. Bueno, sí, anécdotas sempre hai. Eu recordo cando a primeira vez que cheguei para ali e depois recordo unha vez que tuvíamos que ir ducharnos ali ao río. Para min era novedoso. Lógicamente eu no Foz sempre me duchaba en auga fría tamén, entón ir ao río non era polo que tuvera fría a auga, era por ir para o río. Sempre tiño recuerdo no campo de fútbol. Éramos moi pequenos, empezaba aí con Julián, co Gato, con David, con xente que nos juntábamos ali con David da farmacia. E sempre tiño recuerdo dos partidos, sí, pero sempre dos descansos, un rebumbio que se montaba ali co Gato de porteiro nunha portería que parecía que era kilométrica e o mío xogábamos un 7x7. E salía, escoitaba, e me acordaba sempre Galicia en Goles, o programa da Radio Galega, sempre dando resultados de fondo. Acórdame de outra anécdota, co amigo Ramón, que xogaba de libre casi sempre, xogando en Sigrás, e bueno, el fixo unha entrada a un delantero, entonces estaba no suelo e eu, bueno, pues a ver, porque el queixabas, hostias, e eu vin que lle faltaba un dente, entonces Ramón como que non facía así moito caso e dixen, Ramón, me cago en la má. Si lle sacaches un dente, eu xa sabía que non era daquel momento, entonces o rapaz dixo, non, o dente xa me faltaba. Entón, Saro dixérame, eu fora probar, nesa época, fora probar polo Madrid, que non é como agora, que agora, bueno, hai moitos medios, estás informado de todo, podes chamar, podes... Daquela non. Entón dixérame Saro, moito nivel ten que haber en España para que non te fiche a ti o Madrid. Entón, bueno, iso foi o... En toda a miña carreira, o tempo que estuve xogando ao fútbol, foi o maior eloxio que me puderon, ou que recordo que me dixeron. E agora xogando contra o Mondoñedo, en aquela época, pois tiñamos dous delanteros, dous delanteros, interior, delantero, que eran Anselmo e Masaneiros, non? Entonces eu todavía non sei si... Eu creo que tuvo que ser un error de nombres na miña cabeza, pero eu sei que lle quería pasar o balón a Anselmo e dixe Anselmo! E resulta que o balón non foi a Anselmo, foi a Aneiros, totalmente, o sea, se tiña que ir para a izquierda, foi para a dereita. Pero eu creo que sí, eu creo que tuvo que ser un error nos nombres, pero así éramos de malos. Eu vou contar unha anécdota que me pasou xogando co Valadouro, que ainda non había Alfoz, e daí foi cando decidín retirarme aos 29 anos, porque eu era infantil
e levábanme co equipo do Valadouro porque tiña corpo e, bueno, xogaba con eles. E xogando en Burela había un xogador que chamaban Mirandés e había uns aficionados que eran de Ferreira, que eran os que tiñan os coches de línea, máis conocidos como os fardos, e estaban ali na banda. E entonces eu daquela, pois corría, era novo e corría. E iba un balón unha vez pola banda e saleu ao cruce este xogador do Burela. E, vamos, levantoume 2 ou 3 metros. Entonces, estes aficionados empezaron a dicir: vello, retírate, que faz, que tal? E eu quedeime pensando e dixen: non, a min isto non me van dicir nun campo de fútbol. E aí cumplín a palabra. Eu aos 29 anos, pois, retireime e xa non quixen por eso, porque me acordaba dese detalle de que non me gustaría andar por un campo de fútbol nese plan. Acórdome dunha vez que fomos xogar contra o Vallo e chegamos ao campo. O campo do Vallo estaba ao lado da carretera que vai á Costa da Morte, a Fisterra e a C. E cando chegamos, solamente tiña unha muralla contra a carretera, o resto era campo aberto. Cando chegamos, entramos por os vestuarios, e antes de entrar por os vestuarios, vimos que había unha chimenea fumando, e un home meténdolle leña por unha porta como se fora un forno. Pero eu, cando iba no autobús e tal, e vexo, digolles aos compañeros que iban dentro: jolín, ven aí o tren. E diceme: como ven o tren? Si, non veis ali a chimenea e tal. Non tiñan butano, cantaban as duchas, a auga das duchas cunha caldeira de leña, e, bueno, salía quentísima. Calquera se bañaba na auga aquela calente. Metían leña debaixo do depósito, había unha chapa de ferro. O primeiro que entrou na ducha, non sei quen foi, eu non, pero pasou algo jodido. Resulta que a auga escaldaba, claro, non tiña mezcla, e houve que aguantala toda para despois ducharnos en auga fría. Incluso moitos xogadores do Alfoz pois non puideran casi ducharse, viñeron casi sin ducharse desde Baio hasta Alfoz. Xogadores, directivos e afeccionados, ademais de gustar do fútbol, gustaban tamén das convivencias arredor dunha mesa e das xuntanzas lúdicas en festas. Todos foron protagonistas de anécdotas divertidas fora do campo, aínda que sempre conectadas co mundo do fútbol, que todos vivían con intensidade. Vaiámonos outra vez de festa con Bío, con Onésimo, con Amancio, con Tojeiro, con Orlando, con César e con todos os demais. Moitísimas veces que parábamos a cenar, cando viñamos, el daquela xa tiña o que hoxe é a súa muller, está felizmente casado, e bueno, en Abadín dicía: tedesme que chamar a María. Hostia. Entonces, que dicimos a María? Pois a María dille que torcín un tobillo, que me vas levar ao médico e que vou chegar tarde. Bueno, ao final, xa cando descolgaba o teléfono María, a min personalmente xa me dicía: xa sei o que me vas dicir. É unha aficionada que había ali, que eu non conocía, que se chaman Salomé, a dueña do poeta. Estábamos vibrando ali, e despois fomos a pasar a festa, non sei como chaman a discoteca que hai ali en Ribalda, porque non me acordo, Lar ou unha cosa así. Ainda teño fotos na casa. Dali en Caspereiras dixeranlles eu: se quedades se non de tanto para arriba, eu pagar unha cena. Eu pagarei unha cena ali en Caspereiras, facía o churrasco Pereiras, ali detrás, moi ben feito, eu pagarei unha cena, efectivamente. E acórdome que non se me olvidou na vida, foran 30.000 pesetas, 13
13 de comida e 16 de bebida. Eu subía algo polo negocio que tiña e cando baixei, pois, dixelle ao do Paz, se ternos quedaron aquí unhas cenas ou aquí e tal e cual, e dixo, eu sí, cando que, pero o principio choveu, ternos que dar por 300 pesetas a cena. E que nos dou por 300 pesetas? Por darnos carne, ou bistés, ou pitos, o que teñas. O pollo, vamos. E disper por 300 pesetas. Dixo, pero non cenamos nosotros solos. E claro, viño o Pipo, estábamos unha hora polo mostrador ou por ali, e claro, e cenábamos ao mellor 80 ou así máis ou menos. E po outro día, cando subí para logo, dixo, eso, está ben o precio que puñexe, e logo, ganei máis con vosotros que toda a semana. Fóramos non sei onde a Coruña, se foi a Sada ou por ali a Arteixo e tal, que, bueno, no descanso estábamos perdendo, eu iba co equipo ese día. E entón caíame moi mal perder cando iba co equipo. E dixo, bueno, no descanso dixen, se ganamos, hai uns cubatas no Labrego. Moi ben. Ganamos, sobraron goles. Aquilo foi unha juerga. Moi ben, o pasamos. A máis gordo de todos, que non vos la contei, esa gardeimela pa ahora, foron como facían os gitanos, 3 días de festa, pero foron 3 días de despedida dun tal Bío en Adelán. Nas festas de Adelán tuvemos 3 días nun bar que tiñamos a nosa disposición 20, 30 personas, e ali pasamos o que había. Todo hasta que nos viñeron buscar as mulleres, porque senón non chegábamos a ningún sitio. Eso ten que recordar o Bío, Onésimo e moita máis xente que estaba ali. Infinidade de povos do norte de Galicia foron testemunhas das visitas do Club Deportivo Alfoz. Os desplazamentos e a convivencia fixaron nacer encontros e amizades que, en moitos casos, perduraron para sempre. Argucias, supersticións, picardías e tamén xenerosidade, compañerismo e algún que outro susto foron construindo a historia do Club Deportivo Alfoz e da súa xente. Acórdome dun viaxe que fixéramos a Viveiro, un viaxe íbamos xogar, e non había autobuses, o tema económico non é como agora. E leváranos nunhas furgonetas, puxéranos asientos, puxéranos unhos bancos aos lados, e íbamos todos metidos para Viveiro, íbamos nos rindo e movéndonos dun lado para outro, claro, pasámoslo ben, éramos nenos e todo nos facía gracia. E íbamos buscalos para entrenar aos cativos ás casas. Claro, os padres dos rapaces que viñan a xogar non lles podíamos ofrecer sueldos, porque non sabía para ele. Entonces, que lles ofrecíamos? A verdad, que non se iba, dentro das verdades había unha mentira, que non se iban a mancar, que non lles iba a pasar nada, cando, claro, pasaban as cousas. Por suerte, pois non houve desgracias, nin houve tal, entonces nosotros daquela, como ainda non andaba moito da droga, nem eso tampouco, non podíamos poñer desculpas, é que é mellor que teñen ali que noutras cousas, non.
non ten que a ver o día de mañá ainda poden salir polo mundo adiante para ser algo, nosotros podíamos a promesa de ser algo o día de mañá. Acórdome dunha anécdota dun aficionado de Alfoz, dun señor maior que non podía ir aos desplazamientos, pero resulta que estaba sempre esperando na seara a que chegara o equipo para saber como quedara, pero claro, daquela non había móviles e o señor este señor era esmorir de Bacoi. Venga a xogar aquí o Valadouro e o fillo estaba xogando no Valadouro. Ele era directivo daqui do Viño Domingo. Así, son cousas que escánceme moito, pero non se acordo. Entón, el colleu o sábado, tuvo todo o día quitándonos terco para cansalo. Que nosotros viñas as navidades e dábamosles unha bolsa de unha botella de sidra ou de cousa barata, pero como se fora unha gran empresa levaban, porque eran os nosos amigos. Cando ganábamos un partido contra os rivales de Ferreira ou tal, pois celebrábamos como se fora o final do campeonato. Tamén había, cando íbamos a Ponte Nova tamén, unha vez ali a meu cuñado tamén lle alumaran ali un pouco para agarrar no do cuello eu quixo agarrar un porque se que ia meter con un e veu outro por detrás e pegoulle unha bofetada criminal e pensábase ben en todo iso. Estaba Palmeiro, que Palmeiro daba ao fútbol, eu que sei, ten dado a 600.000 pesetas, ven aquí do Palmeiro. E estábamos xogando pola parte de aquí, e Río estaba de lateral dereito. Baixou para baixo, e non sei que pasou, e dixo o Río, daqui para arriba vades todos tomar polo cu. Dixo o Río, daqui para arriba vades todos tomar polo cu. Bueno, tamén temos que dicir que aquí vemos xogar o Sporting de Gijón a cambio de Adolfo e Saro, porque quedaronse ali como un mes ou así. E despois, por mala suerte, Adolfo tuvo que operarse dunha hernia discal e tuvo que virse. E Saro dixo o médico dali que tiña un sopro, que nunca o tuvo, que non podía xogar e tal, e por iso e a cambio deso viñeron xogar aquí un partido que o recordamos moi ben pola entrada que nos deu ese día contra a selección daqui da Mariña, Alfoz, o Valadouro e todo iso. Eu cando o Alfoz iba tan mal, pensei un día, dixen, bueno, pero en Balaídos aló, amigo, tiran un allos por trás das porterías e o certo valle ben. Bueno, deuseme por traer allos e, claro, tiraban uns allos, pois, oi, iba ben. Marcaban goles, pero bueno, había unha condición, dixen, mano, os allos solos non ganan o partido, hai que tirar á porta. Se non se tira, os meus allos de Río non van ganar o partido. Acórdome que viñamos a Evarista Maseu e aquí baixando Vilacampa, estaban a volta das cabras, a volta da Corte das Cabras, eu iba estrenando o Peixó, un 505, eu iba sempre con eles. E eu viñamos dando a volta, había moita niebla, e parei case caindo en baixo, e parei, baixei, me mirei, e di marcha atrás, pero fora o día que fixéramos a casada. Unha vez, un aficionado que iba no autobús ocorreu-se comprar un cabrito, aló. E logo, no autobús non lle trouxeron normal. E dixo, tens que traermo no teu coche.
e trouxenho nunha furgoneta que tiña, que andaba estrenando, pero trouxenho o cabrito para Carballido. O que me acordo de en Ribadeo, levábamos un lacón e fomos ali para un bar despois de que penso que non ganábamos, non sei, pero bueno, comemos. Había algún que comeu bastante, punto. Eu tamén, claro. Fóramos a roupar, fora era, non sei se era no campo que había, que estaba ao pé do río. Pois xa verás, ali baixaba Bravo do Costiña co coche para baixo. E a Guardia Civil subía para arriba, pero acababa de salir de baixo, ao pé do río. E Braulio viña xa moito cacho. E fixeronlle así para arriba, e Braulio fixolles. E eles aí había un Cristo en baixo. E foron marcha atrás e pegaron contra a cepa do Cristo. O coche, joderon un pouco a Guardia Civil. Braulio aparcou, e foi para ali, e multou os coches todos, que había en Renque, multou-nos todos. Un guardia, outro non quixo vir con ele. Acórdame de Vic, de Luna de Miel, de República Dominicana, e xogábamos contra o Guitiriz, xogábamos en Foz, e, bueno, ali tamén tocoume marcar outro bon xogador, e expulsáronos, acabaronos expulsando os dous, e chegara ademais para comer, terame tempo a comer, e xa a xogar o partido. Na memoria de todos os afeccionados de Alfoz quedaron algúns partidos da historia do club. As finais da Copa Diputación, algunhas perdidas e 4 delas gañadas. As loitas polo ascenso de categoría ou algunha incidencia curiosa ou decisiva que marcou o futuro do equipo forman un álbum histórico que merece ser revisado. Os enfrontamentos decisivos traennos de volta a morriña, a nostalgia, a emoción e a simpatía do vivido. Moitos partidos, moitas vivencias e anécdotas, moitos recordos daquela década gloriosa do Club Deportivo Alfoz. O Abadín foi o primeiro gol que marcou o Club Deportivo Alfoz en Liga, que o marcou Moncho. Era nun campo bastante malo, era ali como un pasto, entón peñaron as porterías, quitaron uns tarróns para poñer o toco da portería, quedou ali un tarrón, e o balón foi, tropezou no tarrón, e en vez de ir para fora foi para dentro, non pasou. Por eso comentei moitas veces o gol de tarrón que marcou o Moncho. Primeiro partido, acórdame como se fora ahora, eso sí, foi en Abadín, sí. E houve un señor que tirou un foguete, para este das festas. E dixe, bueno, ojalá se tiren moitos máis, porque se tiraba máis é que había máis goles. E concretamente, pois tocoulle xogar a semifinal, o Alfoz contra o Boiriz, e perderase no campo do Ventiño, ali na parroquia Vilalbesa, por 3-0. Pois todo o mundo xa daba por perdida a semifinal, xa era un resultado moi difícil de remontar, un 3-0. Incluso viñera a afición do Boiriz, que era tamén numerosa, con trompetas, con gaitas, bueno, contando que eles iban pasar para a final e xogala pois, naquel mítico Estadio Roca, non? Bueno, acabou o primer tempo ganando o Alfoz 1-0, bueno, o Boiriz estaba tranquilo, foran tomar algo á cantina, tranquilos, os da afición do Boiriz, pero despois acabouse o partido ganando o Alfoz 4-1. Daquela non valían doble os goles marcados fora da casa nestas categorías regionais e houve que ir á prórroga. E bueno, pois na prórroga ganouse 6-1. E houbera unha anécdota cun partido que xugáramos aquí co Portomarín,
que ganáramos 7-0. E eles reclamaran alineación indebida, algún problema debe haber, que tuvemos que repetir o partido en campo neutral. E ese partido, pois, que habíamos ganado 7-0 aquí, pois ao final, pois, perdímoslo. Non influiu para nada na clasificación, porque era un partido máis, pero, bueno, é unha anécdota que está aí. Manolo conocíamolo aquí, porque a tal aquí de maestro era unha bonísima persona. Primeiro xogou no Porto, que iba a xogar, ainda queríamos que xogara aquí, pero non houve maneira. Xogou no Porto, e aquele día logo do Fragoso, aquilo tuvo moi ben. E cando sacou logo unha falta así lateral, de bastante longe, estou olle Manolo: a Braira, que? Cubre a Chinchón, que? Que cubras a Chinchón, vale. Sacan a falta e gol. E contar unha anécdota que pasou xogando co Ribadeo en Alfoz, un partido de Copa. Resulta que estábamos xogando e botaron a César. César era o portero, que era tamén de Ribadeo, que entonces tiña un pouco aí de... Como eran o Ribadeo que estaba aí, había aí un pouco de trinca. Non me acordo cal fora o motivo de por que o botaran, pero, bueno, nada, botaron, sacaron o outro porteiro, logo sacamos e sacouse un xogador de campo e punto. Cal sería a miña sorpresa, que non sei como miro, pa a banda, e estaba el, vestido de xogador, pedindo o balón pola banda. Nesto co árbitro para o partido, montas un pitoste de Dios Padre Señor Nuestro, a Guardia Civil polo campo de fútbol, os tricornios polo aire, e entonces, entre Saro e eu, que non sei se Saro se acordará deso, pois collimos o árbitro e metémolo no vestuario. E despois, bueno, estivemos falando ali con ele e tal, e tranquilizando un pouco, para que tampouco lle meteran moito na acta para non complicar un pouco o equipo. Me acordo de Fragoso, alá en Roupar, estábamos jugando unha Copa da Diputación, empezáranos ganando no descanso 0-3, 3-0 ou algo así. Acórdame que fomos para o vestuario e dice Fragoso: tú tranquilo, que canto máis non meten aquí me van llevar en Alfoz. Chegábamos a Alfoz e se encargou de meter 3 seguidos e ganáramos 6-1 ou algo así, non me acordo. E depois teña outra de que fóramos xogar a Abadín, a Copa da Diputación, e xogáramos nun prado, nun riba, alba arriba de Abadín, e estaba Moncho, o rubio. O prado era, para un lado da portería baixaba 1,5 metros. E o portero estaba pola batería, Moncho pegou a pelota, entrou, pasou a raya 10 centímetros, e ele parou. Entón, desde tempo, o defensa do Villalbés de volver a entrar. Deu unha volta e volveu a entrar e o outro viña como unha... Pois era para quitar o balón, claro, xa era un caño, entón, sabes que viña Fragoso? Cando veu que viña a 2 ou 3 metros, agarrou e adelantou o balón e meteu o balón entre as pernas do outro. E o outro quedou co balón e depois que Fragoso meteu unha entrada daqui, te espero eu. E acórdame de en Alfoz facer un partido que xogábamos contra o Brigantium e marcar a Silvi que xogara en todo un Deportivo, marcalo hasta o minuto 70, que despois marcou un gol, xa non estaba no campo, marcou un gol e fixolle unha entrada a Saro que lle facturou así. Fui xogando contra o Betanzos en Betanzos, vin o equipo máis superior a que me enfrentei durante o meu período de xogador. Sentíamonos ridículos, porque
tiñan unha táctica, tiñan de entrenador a Baleato. Baleato tiñan un equipo cojonudo, porque tiñan xogadores que viñan todos de segunda B, tiñan a Solé, tiñan ao irmão de Bebeto, casualmente naquele partido foi nos ver Bebeto, foi nos ver o entrenador que estaba Iudeta, foi nos ver a Aldana, estaban nas gradas vendo ese partido, porque aquel equipo de Betanzos goleaba a todos os equipos que iban, levaban a 6 e 7 goles, os outros solamente levamos 4. Pero ainda así, eu nunca me sentín tan ridículo nun campo de fútbol. Entre os anos 1984 e 1994, o Club Deportivo Alfoz conquistou 3 copas de Putación. Da final do ano 1991, conservamos as imaxes do gol do Guitiriz que abriu o marcador e dos 2 primeiros goles do Alfoz, obra de Pardiñas e Rubén Macedo. Entre mediados da década dos 90 do século XX ata o final da primeira década do século XXI, o Club Deportivo Alfoz foi baixando de nivel. Mantívose entre os grandes a duras penas, alternando a permanencia en regional preferente que conseguía con dificultades co descenso á primeira regional ou incluso á segunda regional. Nesta época destacou na presidencia do club a familia Marrube, con José Antonio Marrube primeiro e con Iván Marrube, o seu fillo, cara ao final do período. Entre ambos, presidiron tamén o club Gabi Geada e a única muller que ata o momento ostentou o cargo, Fernanda Casabella. As dificultades económicas aumentaron e apostouse por xogadores da casa, os cales, comprometidos co club do seu pobo, crearon un grupo unido e ben conxuntado. A afección descendeu en número, mas sempre houbo algúns fiéis que nunca fallaron. O que significou para min o Club Deportivo Alfoz e como para moitos xogadores pois foi algo importante que nos forjou a nosa vida de deportistas e creo que é un gran recordo. Os momentos nos que o fútbol foi sempre deportes de masa e casi diría que antes máis, sobre todo cando non había fútbol na televisión, a xente iba ver fútbol ao campo de fútbol, entón por os povos se arrastraban as masas de campo en campo. Nos caracterizamos por ser un equipo bastante casero. Houve aí un par de anos que sí que se
apostou un pouco máis por xente de fora, pero bueno, ao final tamén supoño que deportivamente queres un pouco dar un paso máis. Apostáramos moito por facer equipo e conseguirase un equipo humano moi bon, maioritariamente de xente do Concello moi unida, que ao final fai que a satisfacción de despois de tanto sacrificio, pois que fora moito maior. Éramos moi novos, de moito traballo, que había que compaxinar, pois, a parte, como sempre, nestas cousas, cada unha a súa vida, a tarea de entrenar, e despois, pois, toda a tarea de dirixir o equipo. Pero, bueno, a verdade que era satisfactoria. Moitos madrugós despois de entrenar e ir de festa, moitos madrugós para ir marcar o campo e organizar todo, pero, bueno, unha época satisfactoria. En definitiva, a experiencia foi positiva por os amigos, polos chavales. Un dos motivos foi, lógicamente, tamén que estaban os fillos xogando. Tamén me gustaría resaltar desa época que viñemos dunha anos antes, por exemplo, cando estaba meu pai de presidente, de que eran épocas con moito máis diñeiro, nos que había, como dice el, na época que se instauraron as primas que eran cuantiosas para aquela, a nós tocounos nunha época na de plena decadencia económica, cando había moito menos diñeiro. Agora recordo que costaba moito aguantar a preferente e baixáramos ese ano, fora pros anos 98 ou incluso antes. Incluso antes, fora cando estaba o equipo así un pouco mal, baixáramos no ano 98-99, baixáramos. Tamén quero recordar que o ano seguinte en preferente, pois foron un desastre. Pero bueno, que chiquito como bailado, así de claro. Estivemos aí arriba e conocer pois, o bon e o malo que ten o fútbol, que sempre me quedo ca parte positiva. Sí que nos gustou sempre moito que tuvera xente involucrada, xente de aquí de Alfoz. Creo que conseguimos, para min é unha das cousas das que máis orgulloso me sinto, porque ao final pasas moito tempo con esa xente e entón o día a día é importante. Para levar as rendas do club, alternouse unha chea de xente do pobo. Adestradores, xogadores e veciños colaboraron en distintas épocas para sacar adiante o equipo, sobre todo nos momentos máis difíciles, cando o aspecto deportivo non ía tan ben. Como membros da directiva podemos citar a Ramón Xeada, Adolfo Martínez, Toño de Cora, Abel do Chaio, Borja Vizoso, Simón Maseda, Julián Gómez, xunto co eterno colaborador do equipo, José Antonio Río. Pasada a época da gloria da década anterior, houbo que apertarse o cinto no aspecto económico, e foi a xente da casa, do mesmo pobo, a que sacou a flote o equipo. Bueno, un dos motivos de ser presidente do Club Deportivo Alfoz, pois, bueno, foi que os meus fillos xogaban no club, e uns amigos tamén que me animaron, en conxunto decidimos coller o equipo nese momento, que naquel momento además acababa de pasar un pouco dunha época gloriosa a unha moito menos gloriosa por a afición, pola categoría en que estaba, que era a primeira regional. E, bueno, en definitiva, pois, decidimos collelo. Bueno, eu cheguei ao Club Deportivo Alfoz xa como secretario, despois como tesorero, antes de coller a presidencia, daí arrancou toda a miña experiencia dentro do club.
Eu cheguei á directiva do Club Deportivo Alfoz no ano 2001, na temporada 2001-2002, no que o equipo estaba en preferente. Non foi unha temporada moi boa porque, bueno, descendeuse, só se ganaron partido. Despois, na temporada seguinte, foi cando xa estuve de presidenta, que foi nunha reunión, foi casi unha idea de Antonio Gómez Rigueira, que daquele momento era o alcalde, que dixo que, bueno, que quedaría moi ben que unha muller estuvera de presidenta, e por aí mo propuxeron e, bueno, aceptei, non? E fóramos unha directiva que apostáramos por construir proxectos de continuidade, por non pagarlle a naide, deixar un equipo moi saneado en no que xogar a xente que quixera xogar para facer deporte, para ser feliz. Tamén me gustaría recordarme dos compañeros que tuveron comigo na directiva, como Ramón Xiada, Abel, outros que non recordo, Eugenio, e algún máis que me queda que agora non recordo, non? Tamén moi satisfactoria os compañeiros de directiva, que tamén merecen unha mención especial: Simón, Julián, Borja, Álvaro, que éramos poucos e tocábanos a moito traballo, pero bueno, tamén saíron dai unhas amistades bonitas. Naquel momento había varias persoas colaborando, pero na directiva acórdome especialmente de Gabi, de Toño de Cora, de Cachín e de Antonio Río, que era un pouco a alma do equipo e do campo durante moitos anos. A parte de xogador, ao final tamén acabamos na directiva porque non había que non collera, incluso lavábamos a roupa na casa, íbamos nos nosos propios coches xogar porque non había diñeiro. Na miña época de presidenta, había que facer de todo. Tocoume incluso salir ao campo de masajista ca bolsa sin saber moito que facer, pero bueno. É interesante destacar que nesta época se promocionaron as categorías inferiores de infantís e xuvenís, a canteira do club, sendo adestrados os rapaces novos por xente da casa, como Alberto Fernández, José Luis Río, Saro, Ramón Xiada ou Dani Daniel. Entre os adestradores do equipo sénior destacou sobre todos Ramón Xiada, o cal en varias temporadas, ademais de adestralo, foi tamén xogador. Outros adestradores importantes desta época foron Antonio Casal, José Luis Fraga Castiñeira, Pichi, Molo, Fuco ou mesmo Adolfo Martínez, un dos grandes xogadores da historia do club. Así como os entrenadores que tuvo Casal, o mismo Xiada, en fin, e outra xente que desinteresadamente naquela época estuvo colaborando con nós, non? A nosa época, o noso entrenador era Molo, tuvo con dous anos con nós, conseguiu subir de segunda a primeira e de primeira a preferente, despois non houve maneira de que seguir. Como entrenador, bueno, era o meu primeiro ano, empezaba a entrenar daquela e non foi un ano moi con moitos logros, estuvéramos aí casi para descender. Pero unha das épocas máis bonitas para min foi a época en que fui un adestrador do xuvenís, porque era un grupo moi bo, eran amigos, pero tiña un compromiso moi grande co que estaba facendo, e deu-me pena, eso sí, que unha vez pasaron ao primeiro equipo non houve moita xente que seguira. Houve xente que seguiu, outra que non, pero digamos que do número total que había, que además non é que houbera, eran moitos xuvenís de segundo e terceiro ano, que xa tiñan que pasar neses anos ao primeiro equipo, e houve moitos que pararon, e a mí deu-me pena. Un sabio equilibrio entre os novos e os veteranos configurou as aliñacións do equipo. Ilustres xogadores como Río, Adolfo ou Saro combináronse cos que empezaban, entre os que destacaron Pille, Dani Río,
Dani Daniel, Óscar, Oque, o porteiro Luís, Simón, Manolo Pardiñas, Hugo Fraga, etc. Novos talentos, ademais, ían subindo dos xuvenís ao primeiro equipo, como Jonathan Vázquez ou Jacobo Xiaga. Viñeron tamén xogadores de outros concellos, como Pernas, Iglesias ou Villi, que chegaron con Molo, o adestrador, mais o núcleo do equipo comezou a constituirse, na súa inmensa maioría, con xente de Alfoz. Un bo exemplo do que significa no fútbol o amor ao equipo da propia terra. Recordo Saro, recordo Pilli, recordo Dani, Calao, Río, Cesario. Quedan moitos, pero si un pouco eu, en principio, por encima os que recordo, non? Que a mesma gratitud, pois, que non por tamén. Os xogadores, que eran ao final, moitos deles eran veciños, pero eran os nosos ídolos. Podemos contar un exemplo, por poñer unha anécdota, daquele non se tería nin a peña fundada, acordome un día Río, poñendo os vasos no cole, no comedor, estaba poñendo os vasos, e ganaran, creo que foron sobre 0,5. E claro, fun a falar con el como se fora, naquele momento como se fora, pois eu que sei, Ferrer ou Nadal, un dos do Barça. E tal, e Río a ganar 0,5, onde tal Río con unha cara de felicidade tremenda, todo orgulloso do que estaba contentísimo da fazaña de ganar 0,5 en Sober, pero para min era velo ali poñendo os vasos, e pois para min era un dos meus ídolos, era moi bonito, moi bonito. Bueno, na plantilla tiñamos a Pilli, tiñamos a Ricardo, estaba Xaque, tiñamos moi bon equipo. E bueno, con ese equipo chegamos arriba de todo. Tiña uns xogadores bastante importantes como era Pilli, Saro e Adolfo, que veu, o Adolfo estuvo no ascenso de primeira preferente, na segunda primeira non. Foi prácticamente o fichaje que fixamos para a primeira regional. E veu-nos moi ben porque acababa de deixar o fútbol, ainda estaba casi inactivo, e veu-nos moi ben porque era un xogador veterano con moita calidad e deu-nos un punto ali no medio do campo que para esa categoría era moi bon. E bueno, máis xogadores como a Óscar, Oque, Pernas, Luís, o porteiro, e bueno, infinidade de xogadores que nesa época estuveron a unha altura bastante boa para esa categoría. Era casi un 85% de xente da casa. Molo, evidentemente, el cando veu, trouxo a 3 xogadores que tiñan de mau, como Pernas e Iglesias, Villi, que viñeron con el e botaron aquí un par de temporadas e chegaron a preferente. Non sei se seguiron depois, non lembro ben se seguiron en primeira, cando se baixou. Pero bueno, estamos falando que aquí en Alfoz tiñamos moita xente da casa. Hai que irse xa á tempada 95-96, xusto cando me retirei como xogador en activo en ese club, pois me deron a posibilidade de adestralo. E a verdade é que lembro desa primeira etapa xogadores como Pilli nos seus inicios, pois José, unha cantidade de xogadores impresionantes como Iván Fajardo. Foi unha etapa moi bonita, con xogadores moi xóvenes en primeira regional, donde lembro que quedáramos terceiros na clasificación, e bueno, foi unha temporada impresionante. Era un equipo casi a maior parte da xente da casa. Estaba Simón, estaba Manolo, Adolfo, que era entrenador, tamén era xogador, Hugo e eu xogábamos arriba. Tamén empezaban a xogar xa xente que daquele era juvenil, como a Jonathan, como a Jacobo. Sí, pero a maioría era xente de Alfoz. Pois eu cheguei ao Alfoz a finales dos 90, cando tiña 13 anos. O directivo daquela era o presidente Marrube, e o entrenador era Alberto nos juveniles. Despois, a primeiro partido, cando pasei ao equipo adulto, foi con Remigio de presidente, o entrenador era Saro daquela, foi nun partido que Marrón tuvera indispuesto a xogar en Oural o primeiro partido. Como xogadores importantes cos que dis tú puiden aprender moito, e probablemente non aprendín
nada, porque eu non tiña moitas cualidades, probablemente fora dos que máis, fora Adolfo. Foi o xogador que vin que dicías tú, ojalá puidera ter esas cualidades, por dicir así, aparte compartín vestuario con el, foi adestrador meu, entón ao final sempre che queda aí marcado. Despois debía ter uns 30 anos cando regresei ao Alfoz, e desde aquilo estuve vinculado prácticamente todos os anos, ou de xogador, de entrenador, incluso formando parte da directiva, pasei por todos os estados do equipo. A caída á categoría de segunda regional foi un duro golpe para o Club Deportivo Alfoz. Houbo momentos de desánimo e desmoralización, mas a unión da xente continuaba intacta e foi baseándose nesa unión afectiva entre directivas, adestradores, xogadores e afección como o equipo conseguiu retornar á regional preferente. A convivencia continuaba sendo exemplar entre todos os membros do equipo. Os que chegaban de fora integrábanse no grupo como nunha familia, e as saídas conxuntas polos establecementos hostaleiros do pobo continuaron, mantendo no club ese sentimento integrador e familiar que sempre o caracterizou. Os membros do equipo eran, ante todo e sobre todo, amigos. Amigos que buscaban no fútbol unha razón para estar xuntos. Moi poucos sitios hai na Mariña, non sei se na provincia de Lugo, que é o fútbol que conozco, de tratarte tan ben a xente por parte da directiva, darse de conta de que os que viñamos de fora sempre podía ser os máis criticados, pero non era o caso de Alfoz, todo o contrario. Ali sentime na casa, de feito vou moitas veces desde Viveiro a Alfoz, os poucos bares que quedan xa, pois incluso a tomar café, a comer, sempre foi un sitio onde se comía moi ben. Lembro tamén salir do entrenamiento e ir a algunha festa de campo ali a Alfoz, é dicir, son situacións que hoxe en día creo que nese pobo nin no resto da provincia de Lugo pois se suele vivir, é dicir, hai moita separación entre os que van de fora e os propios da casa. En Alfoz non era o caso, ali todo o mundo era da casa. De hecho, tiñamos un grupo fenomenal, según salíamos de entrar, xa íbamos ali a tomar os pinchos e tal, xa nos tiñan preparados ali nos bares, e recorríamos, sobre todo os viernes, os bares todos de Alfoz. Entón, tiñamos un grupo moi bon, e si foi clave para o ascenso, porque levábamos moi ben, tanto a directiva como os xogadores, e foi un punto moi bon para lograr acadar o ascenso. Os mellores recordos que teño aquí do fútbol foi cando empezaba, que en juvenil, que éramos un grupo de amigos que empezamos a vir a entrenar. Cando fun eu tamén, o Alfoz estaba abaixo de todo na segunda regional, xente desmoralizada, cun pulo e traballando, pero fomos outra vez para arriba e logramos ascendelo á preferente. O equipo estaba decaído, pero por suerte, porque o pueblo estaba unido, había boa xente, empezaron a vir xogadores, a animar a afición, empezou o club con xente da casa e pouquinho a pouco, hasta lograr, cos anos logramos volver á preferente. O Alfoz, como a todos estes equipos dun concello pequeno, o que buscas é ter amigos, ter compañeiros, compartir momentos. Entón, ao final, ter moitas anécdotas, ter bons momentos con casi todos, porque realmente tamén, se non tuveras bons momentos e temporadas de compañerismo, tampouco habería fútbol, nin eu creo que nin estaría aí, porque ao final eso é o día a día, e se vas ir para un club destes solamente por estar, sin ter que compartir momentos con esa xente, tampouco che agradaría estar. É mellor quedarse na casa e disfrutar de outro deporte.
De novo, os éxitos na Liga regular e na Copa adornaron a traxectoria deportiva do Club Deportivo Alfoz nesta nova etapa. Como principal éxito, podemos citar a cuarta vitoria na Copa Diputación. Foi no ano 1998, con Ramón Xiada como adestrador, e venceuse ao Atlético Escairón no campo do Ceao, na capital lucense. Nesta etapa disputáronse tamén outras dúas finais de Copa, no ano 2001 contra o Foz e no ano 2009 contra o Bóveda, aínda que nestas ocasións o Alfoz saiu derrotado. Consumáronse 2 ascensos á máxima categoría do fútbol regional, nos anos 1997 e 2001. Despois de militar varias temporadas en categorías inferiores, o Alfoz acadou unha vez máis o cumio da regional preferente. Xogamos en primeira regional, creo recordar que foi a primeira campaña, e logo na segunda logramos o ascenso a regional preferente. A regional preferente que estuvemos unha temporada, logo descendendo a continuación a primeira regional. Tuvemos a sorte de que acadamos 2 ascensos seguidos, de segunda regional a primeira e de primeira a preferente. Un logro bastante bon porque o equipo estaba un pouquiño desmoralizado das baixas de preferente, entonces foi un pulo para subir outra vez o Alfoz a categoría que lle correspondía. Empezamos co equipo en segunda regional e, claro, o primeiro ano xa ascendemos á primeira regional, xugamos a final da Copa de Diputación e ganámola. O seguinte ano volvemos a subir de primeira para a preferente e volvemos a xugar outra final de Copa en Mondoñedo contra o Foz, que perdimos. Recordo tamén no 94 a Copa de Diputación que ganamos no campo do Iberia contra a Milagrosa. Pois nos anos que estuve aquí no Alfoz logrei un par de copas, un par de ascensos, tamén algún de ascenso, dúas copas, unha foi a finales a principios dos 90 e finales dos 90. Foi en Lugo que se marquei un penalti, fixeron a min e marquei eu. Éramos todos uns rapaces. Os veteranos eran 2, que era Río e era Saro. E os demais éramos todos juveniles casi. 15 anos dan para moito. En 15 anos pasan moitas cousas, alegrías e desgrazas. No día a día dun equipo de fútbol vívense moitas experiencias interesantes e divertidas. Como aquel partido en Chantada, no que o equipo local só necesitaba un empate para ascender, e o Alfoz venceuno por goleada, endosándolle 4 goles. Ou os madrugóns dos directivos para marcar as liñas do campo os días de partido. Ou os emocionantes partidos de rivalidade co Valadouro, como aquel no que, despois de ir gañando o Alfoz 4-0, rematou cedendo un empate a 4 goles. Ou como a admiración dos nenos de Alfoz polos seus xogadores, que os levou a fundar a peña dos Green Boys, que seguía o equipo a todas partes. Ou o papel da primeira presidenta, Fernanda Casabella, que preparaba ela mesma os bocadillos dos xogadores para os partidos. Infinidade de vivencias que van, pouco a pouco, tecendo a historia dun club, dunha familia futbolística. Moitos madrugóns despois de entrenar e ir de festa, moitos madrugóns para ir marcar o campo e organizar todo, pero bueno, unha época satisfactoria.
Nós naquele momento xa implantamos un sistema de pago ou de incentivo aos xogadores con primas, que eso naquele momento era un pouco novedade, pero bueno, ao final tuvo éxito, non? E depois con Molo, recordo aquel partido no Sangoñedo, en Chantada. Servíalles un empate para ascender e fomosles ganar ali. Molo conocíame moi ben como porteiro e sabía que xa íbamos nunha edade de xa me costaba tirarme. Entón chamoume ali para o lado e dixo: mire Luis, que é un partido e tal, só nos vale ganar, eles valelles empatar e tal, teste que tirar, porque eu recelaba un pouco os campos malos de que tirar se mancabas, te salías cas rodillas feitas, bueno, salías moi mal. Que éramos 4 pícaros que xogábamos, porque hasta ese ano coincidira que éramos todos prácticamente daqui de Alfoz. Ganar aquel partido, pero, bueno, con moitísima solvencia. Lembro que teñan Chantada, tiña un delantero, un tal Estrella, que incluso lhe pitaron un penalti que non me conseguira parar, nem moito menos, pero que sí que botara fora. Cando xa nadie contaba con nosotros, que prácticamente lle servía un empate, estaban xa de festa e amargámoslla un pouco. Eles estaban gafados e nós tiñamos, con Adolfo e compañía, tiñamos moito fútbol, eso lembro, bueno, unha alegría inmensa. Dos mellores partidos que fixo o Alfoz, incluso estando en preferente, porque tiñamos un equipo bastante aguerrido, con juventud e veteranía, con calidad. Cando fomos a Chantada, que tiñan preparado eles o ascenso, servíalles un empate, fomos ali e pegámosles un baño, ganámoslle 0-4, además xogando ao fútbol e además batimos o récord de asistencia do público. Había 3.000 e pico espectadores en Chantada. Aquelo foi apoteósico, porque non tíamos moito banquillo, pero levábamos un 11 bastante bon, fixemos un fútbol espectacular para esa categoría. Lembro outra anécdota no campo de Alfoz contra o Valadouro, porque eses derbis eran únicos na Mariña, a verdade, era impresionante como se puñía ese campo. Estábamos ganando 4-0, pois con 4-0 o lógico é non perder o partido. Pero bueno, cando andas moito do fútbol e agora que vas moi maior e ves aquelo, pois todo é posible, no fútbol todo é posible. Pois acabaron empatando eles a 4. Xogaba Javi no Valadouro. Recordo un dos goles porque pasou como porteiro pasarme unha cousa moi curiosa, é dicir, estamos 4-3 e a presión a que estamos metidos con 4-3 falta no bordo da área, pois que queres? Pois moito porteiro que señase moi veterano sempre se poñía a temblar as pernas e dábamos sol de cara, efectivamente. Javi, como listo que era ese home, tirara a falta por encima da barrera. Lembro que me pasara moi cerca, pero cegado polo sol, pois que era entrenador Molo, que eu de menos, non? Pataran a 4 con ese gol. Se lembro de toda a vida como parte chocante dos partidos, cando 4-0 e fíaste. Pois non se pode fiar nunca no fútbol nun 4-0, sempre poden pasar cousas. O ano que estuve eu como xogador, había foi o único ano que houve unha presidenta, unha muller de presidenta, que foi Fernanda. Bueno, non foi unha época das máis gloriosas, porque claro, antiguamente estaba o campo a tope, pero sí que había xente, sobre todo as juventudes juveniles, que crearan un grupo de Green Boys, iban co bombo e animaban moitísimo o equipo incondicionalmente en todos os partidos. Decidimos crear unha peña que chamamos Green Boys, íbamos a todos os desplazamentos que podíamos. Ainda recordo de ir a Sober, de ir a creo que a Sarria, depois ao ascenso en Chantada, bueno, a pila de sitios fomos, con esa ilusión que para nosotros ir ver o Alfoz era como ir ver para moita xente, ir ver o Barça, ir ver o Madrid, ir ver o Deportivo, o Celta. Antonio Río e Maseu, tuvemos a idea de crear o equipo de infantiles, entonces que nese aspecto sí foi un bon ano. Vamos contar unha que eu creo que é o que marcaba un pouco o fútbol de regional daquela época. O fútbol de regional cambiou moito e bueno, os rapaces da hora seguro que nin me creen, pero ao final son moitos anos e recordo no campo de Pol, no vello, non no que teñen agora, que agora teñen un campazo, verdad, unhas instalacións impresionantes, pero no campo vello, cando te ibas duchar, que salía auga por un canal por diante o váter e salía directamente afora, auga fría, e tiñas que poñer a roupa dentro do vestiario porque era todo cemento, tiñas que poñer a roupa para que non che viñera as túas mochilas nin a ti.
pode ser un pouco a anécdota máis destacada e, bueno, un pouco para rememorar aquel fútbol de regional que non hai tantos anos, pero pasaba. Cando estuve de entrenador, que descendíamos, no último partido tiñamos que ganar sí ou sí, e, bueno, ganamos ao final cun gol de Alberto e salvaron, pero non valía nin o empate. Salvamos de milagro a non descender de primeira regional. Daquelas tiña o bar da cultura, facíalles os bocadillos aos xogadores, personalizados, pasaban unha lista de que eu querían e eu poñíalles o nombre por fora no papeliño para que soupera cada un cal era o dele. Anécdotas así, pois teño unha de xogar un minuto no campo de Iberia, no ano 94. E acórdame que non sei que xogador se mancara, chamárame Xeada e levárame con bocado. Eu era juvenil e esta me fixera ilusión, porque nunca xogara co equipo maior e xogara nada, un minuto para perder tempo, que faltaba un minuto e xogara con Xeada e ganara tamén outra Copa de Votación 94. Recordo unha tanda de penaltis en semifinales de Copa contra a Milagrosa, que daquela eu ainda era juvenil, tocárame tirar un penalti que se marcaba, pasábamos. Estaba tan nervioso que tirei antes de que pitara o árbitro para tirar, falleino e despois ao ter que repetilo marquei e pasamos á final. Aínda que o nivel do Alfoz descendeu nesta época, seguía habendo partidos emocionantes. Seguía habendo goles. Algúns deles, por sorte, conservados para a lembranza por algún cámara anónimo. O gol sempre foi a maior das alegrías no fútbol. Os primeiros anos do século XXI trouxeron unha época de decadencia deportiva no Club Deportivo Alfoz. A situación social foi cambiando coa chegada dunha nova modernidade, na que o descenso da natalidade e o aumento das ofertas lúdicas fixeron que cada vez houbese menos xente nova que se decidise a practicar o fútbol no equipo do seu pobo. Descendeuse ata o último chanzo do fútbol regional, en terceira, e un enorme desencanto se apoderou do equipo e da afección. A pesar de todo, da man dun grupo de rapaces novos, encabezados por Jacobo Rivas, que crearon unha directiva dinámica e ambiciosa, o Club Deportivo Alfoz retornou á categoría que é a súa dende sempre, a primeira regional. Con traballo e dedicación, que colla unha directiva boa que faga que empecen outra vez desde abaixo, poñerse a cero como empezamos nosotros e pode ser outra vez poñer o Alfoz onde corresponde. Na miña época, pois, a verdade que ahora mismo costa conseguir chavaliños novos que queiran xogar, porque é moi complicado ter categorías inferiores, como a todo, a natalidade baixa, entonces, eso, encima temos moitos máis hobbies que non só o fútbol. Antes era o fútbol, o baloncesto un pouco, e pouco máis, pero ahora, entre internet e todo isto, é moi complicado. Entón, bueno, eu viví unhas épocas bastante boas, pero ahora son épocas bastante duras polo tema ese. Ahora vexo que están pasando un momento malo, pero bueno, todo con traballo e dedicación, todo podese superar. De hecho, outros equipos estuveron aí abaixo e lograron ir para arriba outra vez. E despois a segunda, pois, foi-nos bastante ben, económicamente moito mellor que a anterior, e deportivamente, pois, tivemos unha categoría que penso que lle pertenece ao Alfoz, que é a primeira regional. A primeira temporada non foi unha das mellores temporadas porque
Ao final da temporada acabamos no puesto 18 e descendendo. E bueno, despois, sí, botamos outras 3 temporadas que fomos a duras penas, fomos aguantando, pero despois xa na última temporada, botei 5 anos a última, descendemos a terceira. E aí xa botaron man ao equipo generación nova, que volveron a resurxir un pouquiño o que estaba abaixo de todo e sacaron un pouquiño a flote. Na última etapa miña como adestrador, lembro que fai uns 3-4 tempadas, pois da man de unha directiva moi xoven, comandada polo presidente Jacobo, pois tamén fun ali a adestrar, donde conseguimos os objetivos, que foi o objetivo de ascender. Bueno, tamén foi unha etapa moi bonita, un ano precioso para lembrar. Entrei por primeira vez na directiva de Alfoz como presidente no ano 2018, tras o descenso a regional, no que figuraba como xogador nese equipo. Pois xusto en xuño, principios de xuño, xuntámonos un grupo de amigos e decidimos, pois mira, botar adiante con moita ilusión e volver a subir ao equipo onde merecía que era a segunda regional. O Alfoz este ano estuvo en construción, porque a nova directiva colleu o equipo, marcharon con moitos xogadores. Entonces eu creo que a afición ten que vir a acompañar ao equipo de Alfoz para que a ver se para a próxima temporada podemos pasalo un pouco mellor, porque este ano eu temín a verdad por o descenso. Ahora mismo actualmente o Alfoz ven de unha época complicada, foronse moitos xogadores, houve que facer unha renovación moi importante do equipo, costounos moito. O ano pasado fixemos unha temporada de transición, seguimos nunha época de transición ahora mismo con respecto ao equipo. Este ano estou moi contento co grupo que teño. O ano pasado tamén, pero o ano pasado era un grupo que nos costaba dar o nivel para a categoría. Tiñamos un 11 moi compensado, pero, bueno, nos costaba. Salvamos finalmente tranquilamente a categoría. As relacións entre xogadores, adestradores, directivos e afición sempre se caracterizaron na historia do Club Deportivo Alfoz con 2 palabras: amizade e familia. Aínda que os resultados deportivos non fosen os desexados, a unión inquebrantable de todos os implicados, o compañeirismo e o mutuo respeto crearon un ambiente que propiciou o rexurdimento do equipo. Cando o clima deportivo comezou a mellorar, xurdeu de novo a afición, enchendo o municipal e recuperando o entusiasmo deportivo que tantas alegrías lle dera ao equipo no pasado. Aparte de que os resultados eran bons e había moi bon rollo no equipo, pois tamén é importante a convivencia do Alfoz. Os anos que estuve no Alfoz, creo que era moi importante que os xogadores estaban unidos. Incluso os entrenamientos acudía a xente porque, claro, había tanta unión que era moi típico, pois, os viernes os nosos pinchos, as nosas cañas ou quen quixera un refresco, pois a xente aí víase onde había unión. Era igual que chovera, que nevara, que cantara o sol, todos acudían ao entrenamiento. Por qué? Porque creo que había a maior dos entrenadores inculcaba a este equipo a unión, non é só entrenar por estar ben físicamente, senón que todos íbamos a unha. Entonces era unha maneira de acabar os entrenamientos por facer case sempre ben uns pinchos ou que foran distintos bares, nun bar, noutro. A nivel personal, eses anos pois foron bons, porque tanto nunha etapa como na outra pois formamos un equipo de amigos, sempre nos levamos ben, sempre houve diferencias porque ten que habelas. Personalmente para mí, pois conocí muchísima xente que sigo conocendo polos campos de fútbol onde vou.
tamén creo que todos estes clubs moitos acábanse por non apostar pola xente do propio pueblo, que é o que lle pasou a moitos, temos claros exemplos. Daí que o Alfoz siga aguantando porque, bueno, pois hai que reconocer que a última directiva, a penúltima, cando se baixou a terceira, apostou moito pola xente da casa, por repuscar e buscar a xente que estuvo. Ao final dai mantés un bon grupo, ao final estes clubs aguantos a propia xente da casa. Ao final os sentimientos e os amigos son os que quedan. Levo aquí en España 3 anos, pois levo xogando uns 12 anos no Alfoz. Para a miña alegría, eu cada vez que vou ao campo de fútbol pois vou super contento de xogar, con moita emoción. Conocí moitos amigos, fixen moitos amigos, a verdade que o trato sempre, tanto os compañeros como a directiva foi excepcional, un trato perfecto, sempre me trataron un máis, sempre meténdome nas cenas, nas comidas, sempre, por exemplo, eu por tema de cerdo, non como cerdo, sempre que fan algo a parte, fanme algo a parte e xa me meteron en conta. Eso eu levo sempre comigos. Entón, realmente para mí o máis importante é a xente que conocín, os amigos que fixen, a xente que levas do fútbol. Había moi bo compañerismo e moi ben, fun recibido moi ben, era o máis novo daquela, pero moi ben, porque vías que había unión, había compañerismo, había un bo grupo de xogadores. Fora unha época moi bonita e onde había moi bo compañerismo e un moi bo ambiente. Fixen amigos, os mellores amigos de fútbol foron daqui do pueblo. Que o que marco todos os que pasaron por ali nesa época que eu estuve, o único que podo dicir é que era unha familia. A miña experiencia personal, ali no ano medio este que estuve, pois teño que dicir que grado uns grandes recuerdos, non? Grandes recuerdos porque deixei moitos amigos, acórdanse moitas veces, na máis que o bonito do fútbol é eso. Algo do que estaban moi orgullosos, de feito foi un lema que funcionou, que durante estes 3 anos foi o rexurdimento do Alfoz, na que sin chegar ás cotas dos anos dourados do clube recuperouse ese sentimento de cariño ao clube, un apoio masivo de tanto xente nova como do que máis nos sentimos orgullosos é que de xente que era vinculada ao Alfoz desde os inicios, desde a propia fundación no ano 81, que volvera aos campos, que volvera a animar ao club, que volvera a preguntarche todos os fines de semana como quedou, se non puiden ir. Eso foi o que realmente nos encheu máis de orgullo. Este ano demos un plus con 3, 4, 5 xogadores novos que aportaron moito ao club e sobre todo o ambiente do equipo é moi bon. Estuve en varios clubs, todos me trataron moi ben, pero como me están tratando aquí en Alfoz, a directiva, a xente, vamos tomar algo a un bar ou salimos, a xente ven falar contigo, sempre palabras de ánimo, é dicir, eu a verdade que estou encantado. Bueno, pois os anos de senior, a verdade é que teño bastantes bons recordos, sempre estuve con xente moi cercana, xente que me aportou sempre moitísimas cousas. E nada, simplemente recordar un pouco que a última época máis dourada foi estes últimos anos 18-19, 19-20 con 2 ascensos consecutivos. E nada, en xeral, a verdade que había un grupo moi bon, de todo amigos, e bueno, fomos facendo o que podíamos. E xa levo, unhas cuantas temporadas disfrutando sobre todo de moitos xogadores que convertíronse en amigos e cos que aínda hoxe manteño relación. Podes visitar campos por aí adiante cos que compartín moitas temporadas con moitos xogadores e iso é o que máis agradece sobre todo o deporte, o compañerismo e disfrutar da amizade e do traballo de equipo. Catro foron os presidentes que dirixiron o Club Deportivo Alfoz a partir do ano 2009. Álvaro Reigosa, Miguel Ángel Fernández Geada, Jacobo Rivas
e Daniel Reges. Foron anos difíciles no Deportivo, nos que o equipo se foi mantendo a duras penas. Pero a partir do ano 2018, coa chegada á presidencia de Jacobo Rivas e coa axuda dunha chea de rapaces amigos e comprometidos co equipo, a cousa foi mellorando. Un traballo, o dos directivos, non sempre recoñecido como se merece, pero que forma sempre parte importante do organigrama dun equipo. Co seu traballo e o seu esforzo conseguiron que o equipo aguantase e renacese con novas forzas. Pois volvemos a entrar nunha segunda etapa cando xa entrei de presidente, porque xa que logo, pois, no último recurso, como se dice, que xa non había ou coller ou desaparecer. E votamos 5 anos. É a verdade que eu, com as directivas que tuve contra o 4, que cadraronme ali, moito traballo, moitas horas dedicadas, moito paciencia, moito, moverse muchísimo, facer cena a baile, erver os socios, buscar patrocinadores, buscar xente para que chegue un equipo de fora, dar facilidades. Eso se agradece moito e eu creo que é un traballo que se pode resaltar moito. Bueno, como destacar unha persona ou algún tal, pois xa dixen que todos os meus compañeros de directiva sempre fomos moi amigos e sempre nos vamos ben, todos ben. Quería facer ao mellor destacar unha persona especial, porque foi a alma mater do equipo, foi un dos fundadores do equipo, que foi, en paz descanse, José Antonio Río. O presidente, unha persona do mellorciño que encontrei no fútbol, Ramón Xirala, igual, aquí cada hora sempre por Navidad, sempre nos felicitamos. Iso quere dicir algo, non? Que queda aí sempre un recordo. Eu cheguei ao Club Deportivo Alfoz como presidente na temporada 2013 que 2014. Bueno, comigo houve un grupo de personas que primeiro apuntáronse, pero despois xa se foron borrando. E quedamos eu e máis Valén hasta o final. Estuve 5 anos como presidente. A presidente cheguei no ano 2018 tras un descenso no que figuraba nese equipo de xogador, pois ao descender a terceira regional por primeira vez na historia do Alfoz, pois nun brao, nin brao, antes en xuño xuntámonos un grupo de compañeiros. E despois cando collera a directiva Jacobo, Dani, pois chamarme, estaba o Alfoz en terceira regional e chamarme, claro, a min fastidiábame ver o Alfoz así e decidín volver e claro, xa foi cando ascendimos para a segunda e despois para a primeira. Foron para min os mellores anos a nivel senior cando mellor o pasei. E Alfoz, pois, estes chavales, por iso eu deixo pagar o carné como se foran 100 euros, que é vivir igual e merecenlo porque eu sei o que é estar na directiva, eu sei o que é moi jodido, moito. E para min, de verdade, para min o que conserven logo, que está aí o campo, que está todo feito, que ten el alumbrado que ten, todo eso, para min é un 10, Que eu creo que levaban uns anos que non funcionara a cosa, por lo que fora, que non é fácil, non, para nada. E ao final foron estes últimos 4 anos de directiva foron extraordinarios. Pese á dificultade de conseguir xogadores, apostouse por xente do mesmo pobo. Retornaron ilustres veteranos como Pilli e formouse un bloque compacto e permanente que estabilizou as alineacións e o xogo, conseguindo novos éxitos. Os xogadores de Alfoz conformaron a maior parte do equipo e, coa súa loita e o seu amor ao club, lograron 2 ascensos seguidos e, sobre todo, recuperar a ilusión do grupo e da afección. E cando volvera, pois tamén fora moi bonito, porque dunha maneira ou doutra volvín a estar con xente de Alfoz que conocía de anos, incluso moita juventud, había moita juventud, e animoume a min xente comprometida co equipo, xente seria,
É verdade, foi porque me animei, que eu xa estaba nos meus 30 bastantes anos, 35 anos ou unha cousa así, entonces, bueno, era importante axudarlle aos de aquí. Eu sempre fun de aquí e sempre me tirou moito xogar no Alfoz. Estaba o presidente Álvaro, Xiada e compañía, e pois dar a oportunidade de ir xogar ali, que me chamou Balea, un dos mellores amigos que teño, Ángel, chamaronme para xogar, e pois desde aquela pois empezou a aventura e aquí estamos. Tamén o resto de xogadores, Simón, me acordo de Simón, porteiro, que era un porteiro, tamén un fenómeno de persona, aparte de bon porteiro, pois un fenómeno de persona, e moitos máis, estaba Dani Río, estaba Dani Daniel, Luismi, Oque, unha persona maravillosa que despois ainda estuvo aquí como segundo entrenador ahora en terceira división con Chusky, unha persona, xa digo, que como todos os que pasaron por ali nesa época que eu estuve, o único que podo dicir é que era unha familia. Unha das cousas primordiales que vimos nosotros cando chegamos é que había bastante xente de fora e tal como estaba poñendo o tema do fútbol, pois para nosotros non era unha cousa que se puidera manter, porque había que a xente non quería vir pola súa conta e había que pagarlle viaxes. Entonces fomos pouquiño a pouco introducindo xente dos arredores, a maior parte do pueblo e dos arredores. Mentres era xogador do Alfoz, pois fun adestrador dos xuvenís varios anos e despois no 2013-14, a temporada de 2013-14, pois fun adestrador do primeiro equipo en primeira regional, que non foi moi boa, que durei 3 ou 4 meses, pero polo demais moi ben. O adestrador é bastante máis difícil. Cando estás aí no campo as solucións búscalas tú, pero o adestrador intentas, pero claro, é máis difícil, poste máis nervioso, máis é outra cousa. Pois os primeiros anos empecé xogando con Jacobo, estaba de porteiro Pardiñas, tamén estaba Jacobo, estaba tamén o Charlie, estaba Miguel, o Rucho, estaba Maiki, estaba Óscar. Tras o primeiro ascenso na 18-19 volvimos con ilusións renovadas á segunda regional, mantuvemos a continuidade dos xogadores, que era un moi bon grupo de xogadores, todos aquí, a gran maioría, un 90% de xente do Val, tanto do Alfoz como do Concello de Valadouro. Este ano fichamos varios xogadores que nos deron un plus. É complicado conseguir xogadores, non é tan sencillo ahora mismo. Hai moitos clubs ao rededor que absorben a moitos xogadores e nosotros aquí ao non ter canteira pois é máis complicado, non? Era triste contemplar as gradas do municipal baleiras de xente. Un mesmo municipal que, uns anos atrás, bulía de afeccionados e de ilusión. A afección é unha das partes máis importantes do fútbol, e cando a afección falla, a ilusión desaparece. As directivas do Club Deportivo Alfoz souberon, non obstante, recuperar o terreo perdido, e nos últimos anos, as gradas, non só do seu propio campo, senón tamén doutros campos da súa categoría, víronse cheas de afeccionados alfocenses que apoiaban ao seu equipo. Todo un luxo. Un apoio incondicional que conseguiu de novo subir o Club Deportivo Alfoz a onde merecía estar. Falando da afición que ven aquí ao campo de fútbol municipal de Alfoz, baixou muchísimo, é lógico, en todos os campos baixou moito, pero teño unha anécdota curiosa. Aquí hai un compañeiro meu que é de Mondoñedo e non vai ao fútbol a Mondoñedo, ven a Alfoz, que se chama Leonardo. Eso está sempre aquí. Pregúntame, cando hai fútbol en Alfoz? Sabes cando van a Mondoñedo? Sabes cando xogan na Copa? Sempre está pendiente de cando hai fútbol. Pero claro, eso sí, a afición baixou muchísimo. Ahora, os que somos poucos, sí, pero vos, somos vos, e fieles.
Eu, personalmente, como un dos capitanes do equipo, quero dar gracias á xente, de verdade, do corazón, que nos últimos anos, sobre todo, nos axudaron moito, nos apoiaron. Eu sei que non é fácil que un domingo vai a xogar a Lugo e que ves várias gradas e ves máis xente do Alfoz que do propio equipo, pois iso a verdade se agradece e se dá alegría. Joder, eu acordome de ir este ano a Pastoriza, non xoguei, que estaba sancionado, e cheguei tarde e cando chegou ás gradas había máis xente do Alfoz que de Pastoriza mismo. E a verdade que a mí presta-me a Dios muchísimo chegar ao Alfoz, empezar o partido e ver o campo cheo e todo o mundo berrándonos e animándonos para xogar, e iso, bueno, se agradece muchísimo. Eu creo que poucos equipos nestas categorías poden dicer iso, moi poucos por non dicer ningún. Nada, moitas gracias e seguiremos lochando para ter o Alfoz no mellor sitio posible. E despois a afición estaba tamén aí, había partidos, recordo, partido do San Ciprián que estaba o municipal con moitísima xente. Ademais, algo do que estaban moi orgullosos é de que volveu a afición a recuperar a ilusión, o campo volveu a recuperar non as cotas de asistencia dos seus mellores anos, pero sí que víase que as gradas estaban cheas, a xente ilusionada. En todos os eventos a xente acudía e axudábanos con todo o seu corazón. E iso é, sobre todo, a parte que máis recordo e que máis agradezco desas temporadas. Nesta última etapa do Club Deportivo Alfoz non se conquistou ningunha Copa Diputación. O máximo nivel acadado foi o da Primeira Regional, no que o equipo se mantivo durante varios anos, en diversas épocas. Mas tamén houbo descensos, militándose nas categorías inferiores, Segunda e Terceira Regional, nas que, non obstante, conseguiuse varias veces a primeira posición e, polo tanto, o ascenso. Nunha época difícil para o fútbol regional, houbo que loitar para manterse e para recuperar o perdido. E votamos 5 anos que estaba o equipo en segunda e ascendemos a primeira, na segunda ou na terceira temporada creo que foi, e aí pues, continuamos en primeira 2 máis e foi cando nos fomos a directiva que había naquele momento. Na época de juveniles foi unha etapa moi boa e de feito conseguiramos chegar ao final da Copa Diputación e estábamos Martiño, Legaspi, Jacobo. Había moi bo equipo e, de feito, fora unha copa moi bonita porque remontáramos moitos partidos. Houbo cousas malas, pero tamén houbo algunha boa, porque tivemos aí unha das temporadas que ao principio parecía que estábamos casi mortos e despois houve unha resurrección nunha segunda volta que se fixe unha segunda volta moi boa e quedamos, se mal non recordo, no puesto 7 ou por aí. Son cousas que recordas as malas, pero tamén recordas algunha boa. Pois, durante ese ano, no 2018-2019, conseguimos ser campións da terceira regional e conseguimos o obxectivo. Fixemos unha boa temporada e volvimos con ilusións renovadas á segunda regional, a pesar de que ese ano houbo o parón en marzo por Covid, sí que por puntos éramos o líder da categoría e logramos un novo ascenso, un consecutivo á primeira regional despois de 6 ou 7 anos que se descendera desa categoría, na que creo que o Alfoz, por masa social, está preparado para afrontar. Nós estábamos contentos co que fixéramos, que era volver outra vez a ter un equipo, unha identidade tamén, porque ao final todo o mundo se identificaba co equipo, povos, aficionados, e recordo esa sensación de se ascendemos, genial, se non ascendemos, nós contentos igual, é dicir, o noso objetivo pues, estaba cumplido, despois evidentemente pues, sempre intentas mellorar, pero sí que foi moi gratificante ver o traballo que fixeron os compañeros da directiva, os adestradores, os xogadores, todo o mundo que pasou con ilusión tremenda, é moi bonito. Nivel de algo así, de algún logro
como copas, Diputación ou tal, eu non acordo eses anos tan gloriosos do Alfoz porque eu era máis pequeno. Pero bueno, algún logro sí que temos conseguido, como algún torneo así de brao, reme espantoso de Mondoñedo que recorde. E bueno, algún por aí máis haberá, porque agora mesmo non se me ven á cabeza. Os éxitos, realmente para mí o máis importante é a xente que conocín, os amigos que fixen, a xente que, bueno, que levas do fútbol. Sempre presta moito máis ascender cos colegas, con amigos de toda a vida, amigos que xogaxe con eles desde que cheguei de Marruecos. Eso a mí, pois, faime moita alegría. Bueno, encima ascendes en Alfoz no club que neste caso a mí foi o club que me deu a oportunidade de xogar aquí. Se no Deportivo a situación non era tan admirable como no pasado, no terreo persoal non deixaban de producirse anécdotas deportivas e divertidas que convertían o fútbol do Club Deportivo Alfoz nunha festa. Bromas entre compañeiros, situacións cómicas nalgúns campos, vitorias heroicas. E, sobre todo, a boda dun dos eternos xogadores do club, Ángel Balea, que contraeu matrimonio no mesmo campo municipal de Alfoz, enchendo durante unha tarde de alegría e de festa. E, finalmente, a emoción intensa que se viveu na xuntanza organizada para celebrar o 40 aniversario do club, que reuneu no pobo a infinidade dos históricos. Multitude de recordos, de vaguas e de amigos que demostraron que o Club Deportivo Alfoz é moito máis que un club de fútbol. Pois anécdotas que me acordo de algún así, pois algún campo que non hai agua quente, está lamao, por exemplo, algún berro de algún vello que al final faiche gracia, máis que ele fai para joderche, pero faiche máis gracia porque diceche unha forma graciosa. Despois hai moitas anécdotas, ese mesmo ano, por exemplo, en Meira xogáramos con 4 porteiros, xogara un dianteiro, un lateral, outro central e o porteiro. Nestes anos sempre houve a broma de que se era de ser presidente e porteiro, si algo ventaxa, pero por sorte ou por gracia para min, pois o nivel ao final marcoume o posto nas últimas temporadas e que gran parte dos partidos partía co número 13 e sentado no banquillo. Eu sempre fui un banquillo dereita, foi a miña posición favorita. Outra anécdota moi boa que fora a Marruecos tamén é compraron unhas botas, unhas Copa Mundo mundial desas se chama Ángel Balea. Dixo, Ángel, queres unhas? E díxome, non quero tal. Son as originales. Cheguei aquí, duraron medio entreno. Xusto empecé a correr con eles e romperonme. E vai a risas como Ángel. Ainda hoxe en día me recorda. Hai unha anécdota de perderamos o primeiro partido contra o Foz 3-1 en Foz, creo que fora, e despois íbamos en Alfoz, íbamos perdendo 1-2. Creo que íbamos ao descanso perdendo 1-2 e Adolfo, daquela que era o entrenador, dixéranos, bueno, para moitos xa vai ser o último ano de juveniles, entón pasade o ben e disfrutar do partido. E acabáramos ganando 6-2. Porque agora vou vos contar outra do meu último partido, en junio, no campo de Río Aveso, que había moitos anos que non iba, e resulta que nos quedamos sin auga e tiñan que bombeala, e resulta que tuveron que coller un compresor para cebar o depósito que non tiñan auga, así que, bueno, instalacións de campos de regional e anécdotas desas seguro que hai muchísimas máis. Despois esa mesma temporada ganáramos 5-0 ao Burela na Marosa, houbera partidos moi bonitos, chegáramos á final, xogáramos contra o Sagrado Corazón en Momán e
perdéramos, pero casi o celebráramos máis nós que o celebraron eles, porque era un hito, é dicir, era algo bonito para o povo e para nós como xeración. E bueno, como sabedes, pois escollín isto que vedes aquí porque para min era a miña casa e escollín casarme aquí porque para min é o maior significado que se refleja na miña vida en general. E, bueno, a miña muller, hoxe en día anteriormente moza, cando eu propuxen a verdade que non me puxo pega ninguna, bueno, ao principio dicíame que estaba así un pouco tola e tal, pero bueno, despois non houve problemas e xa che digo, para min foi un gran soño cumplido, que eu para min era un soño que tiña, e nada, disfrutei, na verdade que disfrutei ao máximo e con toda a miña familia, evidentemente. Nunha data que os membros da Federativa recordaremos durante moitos anos, que foi un 40 aniversario no que enchimos a Finca Galea, volveron xogadores históricos das Copas de Deputación dos anos de preferente, puderon disfrutar de verse ao mellor xente que levaba sin verse durante 20, 30 anos con seguridade, recordar anécdotas do pasado. Eso realmente é o que máis nos enche de orgullo, recuperar ese sentimento que nunca desaparecera, estaba solo agochado, pois preparado para volver a salir. O Club Deportivo Alfoz chegou a ser un equipo grande a nivel galego, mas non só foi grande polos éxitos deportivos, senón tamén porque sirveu para que Alfoz se coñecese polo mundo, para que a xente nova atopase un motivo san para divertirse, para crear fortes vínculos de unión entre todos os alfocenses e para facer amigos, moitos e importantes amigos, amigos para toda a vida. O Alfoz para nosotros ao menos foi o mellor equipo que había por esta zona. O Alfoz sempre foi un equipo estuvo nos bos da zona da volta, no? Dicir, Xovelago, Burela, daquela, todos esos equipos que viviron un gran auge, pero Alfoz igual. O Club Deportivo Alfoz, desde logo, sirveu para a unión dun pueblo, sirveu como base para estes nenos que tiñan onde distraerse e pasar un pouco o tempo. A importancia que lle deu ao Alfoz pois é moi boa, porque para ser un pobo pequeno estiveron moitos anos en preferente, é difícil para un pueblo así tan pequeniño que aguante tantos anos seguidos xogando ao fútbol. Onde reunirse cos amigos, onde disfrutar antes, despois, durante os partidos, e dedicarlle, por decirlo así, tempo, tanto adestrando como agora nestas últimas épocas tamén tempo nos despachos. Significou crear outro montón de amigos, pero que son dos amigos que agora, cando me coincide de velos, pasa ao mellor 10 anos, 15 anos ou 20 anos, unha cara conocida e vénseme á memoria enseguida de que a conozco. Entonces, eso quedeche grabado que aunque queres olvidarte, non podes. «40 anos son moitos.
Iniciar a andaina futbolística polos anos 80 foi complicado, mas tamén noutro sentido foi doado, pola afección que había entón e pola numerosa poboación que había en Alfoz. Co paso dos anos, as dificultades para manterse na elite foron aumentando. Había menos xogadores e moitas outras distraccións que tendían a apartar aos rapaces do fútbol. Mais o Club Deportivo Alfoz conseguiu manterse, perdurar, vivir durante 40 anos, e iso ten moito mérito. Bueno, pois outra cousa que me parece moi importante nun pobo como o noso non é a continuidade durante 40 anos de manter un equipo que as dificultades que actualmente hai e sobre todo darlle moitísimo valor a xente que ao largo destes 40 anos pois mantuvo vivo o espírito do Club Deportivo Alfoz, a cantidad de xogadores que pasaron, a cantidad de directivos, de colaboradores, de aficionados. 40 anos, dícese fácil, eu teño 43, creo que xa viví moitas cousas, unhas mellores, unhas peores, con lo cual subsistir un grupo ou un club durante 40 anos é para aplaudir a todas as directivas que pasaron polo Alfoz, a todos os xogadores. É super importante a labor que fixeron tanto Alfoz como o Valadouro para manter un equipo tanto tempo a nivel bastante competitivo. Valoro que un equipo en segunda regional, primeira regional, nestas categorías que dura 40 anos. Eso leva moito esforzo, moito traballo. Creo que ten moito valor, máis na época agora. Ao final antes sí que había moitos máis nenos no concello, nos concellos limítrofes, había moitas menos alternativas. Que entonces ao final o fútbol, acórdame que ibas por aí e sempre había partidos de fútbol en todos os lados. Metíaste no medio dos partidos e había mellor un 8x8, un 7x7, agora non encontras nin a nadie no parque xogando. Que un pobo pequeno como é Alfoz, cada vez somos menos, cada vez hai menos xuventude. Para mí é importantísimo que se lograra isto e non é fácil, porque moitos equipos quedaron no camiño. Nunha época sen internet, hai 40 anos, os pobos pequenos como Alfoz estaban condenados ao anonimato. Era difícil promocionar un concello, e o fútbol, que acortaba distancias e saía nos medios, sirveu para que Alfoz se coñecese por toda Galicia. Ao mesmo tempo, a veciñanza, coa súa humanidade, a súa hospitalidade e o compañerismo que fomentaba, converteu o equipo de fútbol de Alfoz nun embaixador insuperable. Entón era unha forma de promocionar o concello, non, co fútbol. É verdade que con creces se fixo porque o Alfoz foi un equipo incluso, atrevo-me a dicir, punteiro da regional preferente naqueles anos. Naquela época, claro, íbamos a moitos sitios. Non sei, a Sarria, recorríamos moitos sitios. Entón tamén era unha maneira de promocionar e que se conocera o Alfoz, de alguma maneira. Non era que fóramos un gañón tamén malo, que éramos bons, pero bueno, fixámonos conocer aí. O fútbol fixamos penso que éramos un dos equipos que mellor o fútbol fixamos. Que a Alfoz conocíase pouco e o equipo foi por parte de Galicia cunha categoría moi importante para ser Alfoz. Alfoz prácticamente non era conocido en casi ningún lado e a raíz do equipo de fútbol, pois bueno, deulle un nome, foi bastante reconocido polo tema do fútbol, non? O tema de Alfoz, poñelo no mapa, foi moi importante a nivel Galicia. Hoxe falas de Alfoz, a nivel Galicia todo o mundo sabe onde está. Sí, o Alfoz foi un pouquiño o darse a conocer o concello en toda a zona norte de Galicia, non? Porque desde aquela, xa non nos acordamos, pero ir a Mondoñedo levábache media hora, non había as carreteras que había antes, como falábamos, ir a Ribeira, ir a C e tal, levaba 4 horas tranquilamente, Padrón e por aí adiante. E non éramos moi conocidos o Alfoz, e a partir de aí, cando ibas por os sitios, preguntaba xente que é da Alfoz, de onde sodes, tal, por fin o nombre do concello empezou a verse por aí adiante. Íbamos a xogar por aí a distintos concellos xa tamén importantes, donde un pouco tamén era
decir onde estábamos e quen éramos, non? Iso tamén eu creo que é unha parte positiva. Para nós o Alfoz foi levalo, dar a conocer a que era Alfoz por toda Galicia, porque non conocían máis que, bueno, uns de cerca. Gracias ao fútbol chegamos á Coruña, ao sur da Coruña, e, bueno, por todo Lugo. A verdade é que, sin dúbida, sobre todo en concellos pequenos como Alfoz, que o equipo de fútbol sempre foi un gran embaixador do pobo. Foi, casi diría, o principal. O fútbol, gracias ao fútbol, pois levábase por todo, digamos, casi Galicia, entonces era moi conocido nese sentido. Digamos que o fútbol axudou ao pueblo. Gracias ao fútbol, Alfoz tamén se foi conocendo por uns lados e por outros. Gracias a cando estuveran en preferente, que se fora por aí por bastantes puebliños e pueblos e máis que puebliños xa. Toda gente bajísima y una gran afición, por supuesto, porque en estas categorías parece que no, pero siendo pequeñas es muy difícil tener una afición tan grande y tan buena como la de Alfoz. Empezamos en primeira regional contra equipos da zona e cando ascendimos era xa, eso había moita xente iba con nosotros aos desplazamientos no autobús en todos os viaxes que había. Pois para o pueblo significou moitísimo, porque enganchou moita xente, o equipo de fútbol. É o de sempre, boa terra, boa xente, non pode ir mal nunca. Pois o Alfoz eu creo que representa un pouco, enseña a nivel social do concello, desde a perspectiva de que co tema deportivo, inclusive recordo cando se ascendeu a preferente por distintas sensibilidades sociales ou políticas ou tal, pois, bueno, había unha unificación e había un apoio mutuo que se vía inclusive en partidos con entradas importantes. Creo que o equipo é importante para o concello, porque é unha forma de xuntarse a xente, non sei, de animar todos xuntos ao equipo. Bueno, o Alfoz para o pueblo de Alfoz pois significou en algún momento todo, porque era toda a xente de Alfoz era o Club Deportivo Alfoz. Gracias en parte á xente que perde moito, perder entre comillas, moito tempo da súa vida íntima en dedicarlle ao Alfoz, e a xente que paga as cuotas de socios, que vai aos partidos, que axuda no que pode, eu creo que vai ás cenas, eu creo que ten moito mérito o club como tal. E ao final isto é o que digo eu, é un equipo do pueblo, no cual axúdanse os xogadores, a directiva e moitas veces a afición. Bien, íbamos con boa voluntad, non sabíamos tampouco máis, salíamos contentos, porque se ganábamos salíamos contentos. Pero é que o importante era que salíamos, perdíamos, pero íbamos celebralo igual, que a xente que non iba ao campo casi non sabía que resultado houbera, se era positivo ou negativo. Todos estes clubs pequenos ou asociacións ou, bueno, que son así, sin ánimo de lucro, sin toda a espontaneidade da xente que quere que continue, é o que creo que lle sigue dando vida a estes pueblos. Se non fora por eles, todo isto quedaría sen nada, e bueno, creo que hai que seguir apostando por estas cousas. O Club Deportivo Alfoz foi un equipo grande a nivel galego. Na década dos 80 e a principios dos 90 estivo na elite do fútbol regional, acadando os primeiros postos da clasificación de preferente e estando a piques de ascender á terceira división. Un logro admirable que o equipo que representaba un pobo pequeno da Mariña Lucense se situase en pé de igualdade cos grandes equipos de Galicia. Creo que tiñamos equipo para xogar en terceira división naquel momento. Quizás sí, eu creo que sí, quizás sí. Porque se querían ganar, ganábase o cagazo. Bueno, con respecto a trayectoria, pues oye, a verdad que tomo sombrero, poñome de pé e creo que a aportación do Alfoz a fútbol provincial, o fútbol local, o fútbol autonómico incluso, estuvo en preferente competindo con equipos de bastante máis
poderío económico, pois, bueno, está aí, non? E, bueno, hoxe en día, incluso, moita xente sigue falando del porque Alfoz tuvo moitos anos gloriosos e onde pasaron grandes xogadores, que podemos dizer que chegaron a primeira división tamén. O engranaje de todos os nenos, de todos os equipos a nivel juvenil e a nivel logo xa despois máis amateur, pois funcionou inclusive nunha época onde o deporte era importante porque había outras cousas non tan importantes que naquel momento tamén tiñan bastante negatividade na sociedade. A nivel regional, o fútbol estaba pensado como unha forma de que a xente nova do pobo tivese unha saída xa para divertirse e promocionar o lugar onde vivían. Os nenos podían defender as súas cores e xogar con orgullo ante os seus veciños. Más adiante, cando as expectativas do equipo medraron, comezaron a chegar xogadores de fora, bons xogadores que elevaron o nivel do equipo, pero a costa de perder a familiaridade dos primeiros tempos. Os equipos pretenderon avanzar a nivel deportivo e competitivo, entón, claro, había que traer xogadores de fora, eso acabase indo das maus porque non cuidan a base. Se non cuidas a base, se non tes nenos, ao final non é insostenible manter económicamente un equipo, e ao mesmo tempo tamén ven esa frustración para xogadores locales que, como non costalles máis ter sitio, acaban o deixando. O equipo ascender de categoría, pois, claro, o de sempre, non? Necesita reforzos, eses reforzos implicaron traer xente de outros equipos que xa viñan, entre comillas, trallados ou curtidos, e xente que sí, que traía moita calidade futbolística para o que era aquela época, pero evidentemente trouxe unha desconexión coa xente que iba ao campo ver, pois, a Javier, ou a Masi, ou a Paco, porque eran os fillos de, os primos de, os sobrinhos de. Isto ten que ser para disfrutar, non para ganarlle a naide. Eu, para min, teño visto algún partido e dame pena ver eses nenos que están presionados polos pais, que ya están, sabes, metendo presión, non lles deixan disfrutar. Si é verdad que hai algún entrenador, e teño visto, que cuida moito as formas dos nenos, para min é un método, non tanto querer facer deles unhos cracks. A historia do Alfoz está chea de xente, protagonistas importantes co balón nos pés, dirixindo o equipo desde o banquiño, animando desde as gradas, axudándolle desde a administración municipal ou organizando desde os despachos. Xogadores, adestradores, afección, xestores e directivas uníronse para facer o Club Deportivo Alfoz algo grande, algo importante. Tuvemos a Mandiá, gracias a Dios, tuvemos Carlos Mandiá, que bueno, que se acorde máis ou menos de nosotros, pero nosotros acordámonos del. Quería facer ao mellor destacar unha persona especial, porque foi a alma mater do equipo, foi un dos fundadores do equipo, que foi, que en paz descanse, José Antonio Río, e como entrenador, se queres, podes decir Paco Solla, porque foi o primeiro que nos levou a preferente. E como xogadores, moi bons xogadores tivemos, pero eu penso que o meu xogador que pasou por Alfoz en todas as etapas foi Fragoso. Incluso tamén recordo a Argimiro, que tamén fundou o equipo, é un dos fundadores, que, bueno, hoxe tampouco está. Tantos aficionados, acórdome do Polo de Carballido, acórdome de Lisardo, bueno, hai moitos máis que estaría toda a tarde para dicir os seus nomes, non? Pero, bueno, eu tamén lle quería facer personalmente o meu recordatorio pois a Antonio de Cachín, non? Que, bueno, pois, cando faleceu en maio do 92, tiña 41 anos e, como se dixen, era directivo e era delegado de campo. E, curiosamente, a tarde que enterraron o meu pai, a noite morreu outro directivo, Adolfo do Checho, que tamén o quería recordar. Tampouco me quería esquecer do alcalde Antonio, que tamén foi compañeiro de profesión. Unha temporada en que dun adestrador concreto que foi Eduardo Fernández Abel, no que
no que, bueno, me puxo en medio campo durante toda a temporada, era un centrocampista defensivo e recordo que había marcado moitos goles para un centrocampista defensivo como era eu. Teño un recordo moi especial para o Xilo, porque é verdade que compartimos moitas cousas no campo de fútbol, aparte de que a min que me gustaba moito como xogador, pois, bueno, é como se tuéramos un feeling especial, vamos. Na plantilla tiñamos a Pilli, tiñamos a Ricardo, estaba Xaque, tiñamos moi bon equipo. E, bueno, con ese equipo chegamos arriba de todo. Primeiro agradecer moitísimo a xente que fundou o equipo, a directiva que tuvemos, pero a moitísimas que eu xa non as conozco, pero a moitísimas directivas que tuveron que seguir traballando moitísimo para ter un equipo de fútbol que é unha das cousas pois que dá moitísimo traballo. Écheme de orgullo, de verdad, pois como veciños, reconocer a súa trayectoria e sobre todo recordar a moita xente que contribuiu a súa grandeza e a súa historia. Non quero dar nomes, pero, bueno, por exemplo, Río, Jamino, xente que estuvo aí peleando. Darlle as gracias, como xa dixen, aos directivos, aos entrenadores, á xente que nos axudaba, tanto cos viaxes como arreglando o campo, os vestuarios, e, claro, aos meus compañeros, que sin eles isto non tería moito sentido. Moito máis que un deporte, o fútbol é tamén transmisor de valores nobres e positivos. Dinamizaba a vida social de Alfoz, axudaba a coñecer moita xente dentro e fora do concello. Aglutinaba os veciños e creaba vínculos de amizade que perduraban ao longo dos anos. Unha simple pelota e moita xente arredor dela, creando familia e atando lazos, construindo unha comunidade afectiva. Era casi como unha vía de escape para a xente nova, porque non tiña outra cousa nada máis que o fútbol, prácticamente. Entón, claro, os que non é que fóramos vos, pero lle apuntábamos un pouco, pois era unha vía para poder ir e poder facer algo e pasalo un pouco ben. E despois tamén, pois era unha, non sei, en vez de dedicarte ao que se dedicou moita xente, que era andar de farra e andar por aí, pois a nosotros inculcábanos que había que ir ali, porque, bueno, a meu pai tamén lle gustaba o fútbol, e inculcábanos de ir, e, bueno, foi unha vía para poder facer algo máis que estudiar, que axudar un pouco na casa. Que señan portada, que señan noticia no xornal por unha, non por un resultado, pero sí porque están vivos, porque están aí contribuindo a desenvolver unha labor social. O equipo de fútbol do pobo era donde ir, donde conocer e relacionarte cos amigos ao final do día, de ir tomar as cervezas, de irte o fin de semana xogar ao Orellón, de moitas relacións humanas, dunha fonte de creación tamén incluso de cultura, de moitos tipos, deportiva, solidaridade. É unha maneira de conocer mellor a xente de Alfoz, máis unión, é como, digamos, lévalo aquí toda a vida, conoces xente que depois queres de verdade. Para min iso que significa iso, que é unha gran familia e de feito, igual non sei se o sabedes ou non, pero caseime no campo de fútbol porque para min era o meu soño da miña vida. Entón xa é algo que vai máis alá do deportivo, xa vai ao personal, vai a maneira de incluso de formarte tú como persona, dos valores que recibes do club, da xente do club. Axúdache a crecer incluso, porque o deporte non é só facer deporte. Creo que é algo educativo que nos axuda a crecer. Ben, cos entrenadores que pasen ou amistades, amigos que tes, creo que podemos sacar unha parte de cada un pouquiño, aprendemos cousas. É como unha gran familia, como para min é como un escape a toda a miña vida en general,
E non sei, eu para min, eu veño aquí e síntome cómodo, síntome alegre, síntome como que estou na miña casa. E para min o Alfoz aportoume sempre uns valores de traballo, de sacrificio, de lucha. Para min foi, a nivel deportivo foi todo, porque aí aprendi moitos valores, aprendi moito de moitos entrenadores que estuven ali, moitos compañeiros e moitos directivos, é dicir, foi unha aprendizaxe constante. Os aniversarios son un bo momento para lembrar, para agradecer e para felicitar. Parabéns para o Club Deportivo Alfoz por tanta gloria e tanto éxito. Agradecemento a tantos colaboradores polo seu traballo e o seu esforzo. E tamén, por que non, recuperación das lembranzas que chegan ao corazón por tantas vivencias e tantos bons momentos compartidos. Quero felicitar ao Club Deportivo Alfoz, en especial a toda a xente que fixo posible que este equipo durase 40 anos e que estea un vivo e coleando e que dure a ser posible outros tantos. Así que desde aquí a Alfoz deseo todo o mellor e que vai todo moi ben. Moitos parabéns por este aniversario, que ojalá se manteña moitos anos máis. De todos os xeitos, tamén seguramente me olvidarei de alguén, pero que sepan que están aquí dentro. O único que a mí particularmente que me queda é felicitar ao Club Deportivo Alfoz, pois nada, polo seu 40 aniversario, e desde logo animar a directiva que siga traballando para o fomento do que poida, a ver onde poden chegar tamén. Eu penso que o pueblo debera rendir un homenaje a toda esa xente que fixo tanto polo equipo. Espero que continúen moitísimos anos máis e felicitar tanto a todo o mundo que pasou polo Alfoz e, bueno, neste caso tamén a vosotros por darlle repercusión. Desde aquí, pois, gracias a todos e espero que o Alfoz que siga moitos anos máis. Os tempos foron cambiando. Antes Alfoz era un pobo cheo de xente e de rapaces novos. Antes o fútbol era a máxima aspiración dos nenos, que o vían como unha forma de triunfar. A modernidade trouxo unha inmensa variedade de entretementos e unha abraiante diminución da poboación. O fútbol xa non é o rei, e novos e atractivos intereses conquistan a xente nova de Alfoz. O Club Deportivo Alfoz, a pesar de todo, seguirá loitando por pervivir no tempo e conquistar o futuro. Cando se fixo o hino de Alfoz, o que noto eu é que había alegría, ilusión, todo o mundo estaba ilusionado co fútbol, ca música, con cousas, e agora hai como máis tristeza, está todo como máis apagado, menos unión ao mellor na xente. Que, desgraciadamente, agora, pois, tampouco non hai a mesma xente para poder levar un equipo tanto arriba, porque non hai quen xogue. Pero, bueno, é o que o siglo XXI non é cando empezamos nós, e agora pois hai que xogar co que teñen. A nosa época non vivimos tanta afición, pero os últimos anos sí que había moitísimo máis afición e moita máis xente involucrada no club. Vives tamén de outra maneira, agora vives todo moito máis rápido, entonces, claro, é distinto. A mí se disfrutaban máis as cousas antes e sentías máis esa unión que se sente agora. Outra cousa que pasaba na nosa época, que non pasa agora, era a relación e a convivencia que había entre distintas persoas con distintas edades. Como mellor había unha variación incluso de 15 anos duns a outros e relacionábamos todos, xogábamos todos e falábamos entre nós. A día de hoxe, os rapaces, se non son do mesmo ano ou de un ano menos, xa non se fala nin se relacionan. Era unha zona onde había moitos xogadores, moi bons futbolistas, aí na parte do Alfoz, do Valadouro, moi bons xogadores, do cual agora iso é o que boto de menos, que non hai xogadores agora. E agora, nin que quente o sol, nin que non quente, non teñen unha ansia de ir.
Dunha que hai menos xente e doutra que hai outros deportes que, bueno, a xente xa empeza tamén a outro tipo de deporte, hai fútbol, aunque hai que pagalo, pero bueno, vese igual, vas a un bar, velo, e daquela non había, a única diversión que era o domingo, ir ao fútbol ao Alfoz, e de hecho íbase fora tamén, bastante, tamén iban co equipo. Que onde vivimos nosotros, non sei, era unha alegría que surgía sola. Ahora, non, hai silencio e tristeza. Dicíame Arcadio moitas veces que o que notaba aquí de diferencia é que había silencio, antes sempre se sentía xente falar. Pero claro, xa hai outras cousas que xa o fútbol non é tanto polas televisións ou polos outros xogos que asisten, pero recordarem desacordo un daqueles anos onde tuvemos tamén. Creo que ao mellor moi a longo prazo non sei se poderá ser viable polo feito de que non vai haber moita xente por aquí pola zona, pero bueno, de momento eu creo que seguir disfrutando é as 4 de partido contra o Abadín. Os partidos de máxima rivalidade entre o Alfoz e o Valadouro fixeron historia. Agora só queda un equipo no Val, o Club Deportivo Alfoz. Mais son moitos os que promoven unha unión deportiva, futbolística e social entre os dous concellos que forman o Val. Unha unión que xa comeza a dar os seus froitos nas xeracións máis novas. O futuro pasa por agrandar, por colaborar, por formar un único equipo con máis base e máis territorio. O futuro pasa por un equipo para todo o Val. Creo que todos máis ou menos sabemos e desexamos, pois, a ver, que o que topográficamente e xeográficamente une ou estamos unidos, pois que non haxa, que non sexa, que non teñamos separados, pois por uns límites, pero bueno, mellor xa é un pouco unha utopía, non? Que aunque non poida ser como foi antes, é imposible, igual xa nada, pero bueno, pode se parecer non en títulos, nin en cousas, nin fixamos nin o cousa do outro mundo. Tratar de sacar os chavales para diante, nosotros tratáramos de sacarlos a formarse por aí adiante. Entonces, a nivel local, tanto Alfoz como Valadouro, para min, o meu punto de vista, xa antes, pero agora moito máis, pasa por unirse e bueno, crear equipos a nivel infantil. Que vai a tener moito pouco recorrido, se xa, bueno, pues, xa siga habendo, pero bueno, non habría que apoiar institucionalmente máis ese tipo de iniciativas. A nivel de fusión, logo do que se fala moito a nivel de que os dous equipos de Alfoz e o Valadouro camiñen xuntos e tal, para crear un solo equipo, incluso para ser unha administración sola e todo, serán grandes avances, pero a min doime que os avances non van máis pola necesidade que non polo compromiso que haxa personal, polo compromiso que haxa. A ver, é unha pena que desapareza un club, entón agora como só nos queda pues haberá que intentar polo menos que se manteña, ou primeira regional, máis ben, segunda. Mellorouse bastante estes últimos anos, ca creación das escolas deportivas estas, pero noto que temos que ir máis para lá, temos que dar pasos máis amplios. Personalmente, digo, con toda a fe, que debíamos de estar unidos, que sería a mellor maneira para poder aguantar nos dous sitios. Tiñamos que crear unha conciencia social máis importante para a necesidade de que esta comarca é única, somos un ente administrativo dos dous concellos que ten que convertirse por forza nun. Os nenos sigan facendo deporte, polo ben de Alfoz, que bueno, pues sale no periódico, dáse a conocer, logo ven turismo, o sea, é moi bon.
e sobre todo pois tamén dicirlle á xente que lle dé un empuxonciño, non, esa colaboración no día a día a todo ese grupo de traballo que está levando as rendas do club agora e que no pasado tamén o levou moitísima xente. Non me gustaría morrer sin que estuvera todo xunto. Houve un momento aí que se iba a xuntar, eu fui un dos que votei para que xuntar todo, para un nombre e ir todos para diante con que houbera os cativos que non teñan onde entrenar, que tuveran aquí onde entrenar, ben señan en Alfoz ou ben señan en Ferreira, ou indistintamente, un ano nun sitio, outro. Hai 40 fórmulas para facer, pero que a población que somos, pois eu casi o vía máis viable, máis factible, máis fácil para a directiva, sendo compartido nos dous lados que nun sitio solo. Desde nenos, o Alfoz chamounos, conquistounos. Nela atopamos diversión, familia, amizade, notoriedade. No Alfoz fixemos pobo e convertemos as tardes de domingo nunha festa. 40 anos despois, non podemos deixar de manifestar o noso orgullo de ter formado parte desta admirable empresa, deste triunfo do noso pobo. Grazas, Alfoz. Grazas, Club Deportivo Alfoz. Grazas a todos os que fixestes posible este soño eterno. A través de ti e do deporte do fútbol enchemos de lembranzas, de riqueza e de felicidade o noso corazón. Bueno, a mí sempre me gustou o fútbol, xa desde pequena. Cando en época de salir, meu pai dicíame ou vas ao fútbol ou sales á noite. Entonces eu decidía ir ao fútbol. Donde vaya, sempre digo que o Alfoz é o primeiro equipo. Ni Barcelona, ni Madrid, ni nada. Primeiro o Alfoz e despois o resto. Sempre tes o recordo ese especial e o cariño que lle tes ao clube onde empezache e que é da tua terra, do teu povo. Entón, claro, ese cariño nunca o vas perder. Eu sempre digo, primeiro son do Clube Deportivo Alfoz. É o equipo que levo no corazón, desde sempre, desde neno. Xa cando iso mo inculcou meu pai cando me levaba con miña mãe, aquel matrimonio xoven que iba co seu neno ao fútbol, non? Tamén aos desplazamentos. É o que levo, repito, no corazón. Esas cores verde e blancas, esta bufanda e punto. O Alfoz significa parte importante da miña vida. Fai casi máis de 15 anos, teño 32, así que casi a mitad da miña vida levo vinculado ao Alfoz, tanto de xogador como ahora de directivo. Para mí supuxo moitas cousas, porque é aterrizar, depois da miña profesión que sempre foi magisterio, valeume para valorar a xente que traballa, a xente que se esforza, a xente que desinteresadamente che botan a mão cando máis a necesitas. Para min tamén foi unha moi boa experiencia. Foi bastante corta porque eu despois lesionárame dunha rodilla, de feito botei 18 anos co ligamento e o menisco rotos, e bueno, sufrín as miñas consecuencias despois, pero bueno, eu tamén non tiño máis nada que dicir que cousa boa do Alfoz, nada máis. As vivencias, eu creo que como se tuviéramos 18 e 19 anos, o sea que os recordos quedaron aí, unhas amistades que eu non digamos que eu estou non dicindo e está-me fervendo a sangre porque me estou acordando de moitos e algúns que faltan e que me emociono, perdonando, me emociono porque me gusta ir ainda ao campo do fútbol, me gusta mirar o fútbol e vou pouco porque me acordo moito cando vou. Moito da xente dos que estábamos aí e das discusións que tiñamos era sempre polo mismo, polo fútbol, polo facelo ben. Para min foi unha época moi bonita, está aí, xa hai moitos anos que pasou, pero é un recuerdo mismo xa do equipo e da xente que estuvo, porque sigo tendo, non con todos, lógicamente, pero sigo tendo relación con eles. Entonces eso para min é unha cousa que está aí e estará hasta que
hasta que nos vayamos para outro barrio. Foron bons momentos, bons recordos é unha cousa nova, un experimento novo que pasei. Ao mellor non da mellor maneira posible, pero aí quedou. Había, como dixen antes, unha gran comunicación entre afición, xogadores, todo era, moitas das cousas que se falaban era fútbol. Muy buena afición, muy buenos compañeros y he estado en el club que más años he estado y lo he pasado de maravilla. Foi unha etapa moi importante porque foron moitos anos como xogador, como adestrador, como directivo, donde coñeces moita xente, moitos compañeros que fas muchísimas amistades. Conocí moita xente, o público apoioume a tope, os xogadores tamén estaban comigo, pasei 2 anos ali moi preciosos, moi bons. Foi moi bonito poder, entre todos, construir un sentimento, construir unha unión. Éramos todos unha piña, o pueblo estaba con nosotros. A verdade é que sí que foi unha época moi bonita porque a xente pois portábase ben, había moita afición e eso quédache pa sempre. Hai xente que a conoces nun campo de fútbol e que ao final pois quédache unha amistad que non podes borrar. Ali fixamos amigos, amistade cos xogadores, pero sobre todo ca xente do pueblo, ca xente de Alfoz, ca os directivos, cos que non eran directivos. Íbamos un domingo por ali ca familias e éramos queridos, sentíamonos arropados, non? O 90% dos meus amigos son do fútbol, iso é co que te tes que ao fin quedar. Quedan aqueles anos na memoria que agora recordas, pois, non sei, de outra maneira. Aquela vívelo o fútbol e tal, pero agora recórdalos con máis nostalgia, máis, non sei, outro cariño logo. De todas esas vivencias, ao final fas amigos, os propios amigos da práctica do deporte, pero tamén fas moitos amigos pois da solidaridade do día a día, do traballo diario, do esforzo, amistades que ao final que callaron e que quedan aínda a día de hoxe. Que dicir, o Alfoz para min é amigos, non a palabra, é sentimiento, amigos. Ao final o Alfoz creo que me deu probablemente os meus mellores amigos saliron de xogar ao fútbol e de xogar ao fútbol en Alfoz, deixoume moi bons momentos con eles. Sobre todo, bueno, coa xente que, aparte de xogar con ela, que éramos amigos, non? Que andábamos por aí, que compartíamos moitas cousas. E creo que é unha forma de pasar o tempo e de divertirse a xente moi sana, e que acabas conocendo moita xente, facendo moitos amigos gracias ao fútbol. Quedei moi agradecido da xente e teño moitos conocidos, deixei moita xente amiga, uns que se foron e outros que siguen ali, e teño que recordar que estou moi agradecido ao Alfoz e tareilo. Que estamos todos moi agradecidos e o Alfoz tamén está de nosotros. O Alfoz para min foi a vida de chaval, foi o que máis recuerdo que tiña. Eu xoguei o que puiden e que sempre tiña que aportalo co traballo, sempre empecé a traballar de novo, pero bueno, non me arrepinto de nada. Logo viñeron outros clubs tocarme, pois se quería ir, non dixen que non, quedei moi agradecido do Alfoz e ojalá pudera estar xogando ainda hoxe. O Club Deportivo Alfoz a min deume moita felicidade, fui moi feliz e sempre disfrutei. Foi unha etapa corta na miña vida, pero os recordos son moi bons, son maravillosos e siguen permanecendo todavía en mí. Agradecer tamén ao pueblo de Alfoz, os xogadores de Alfoz, que se chega a eles o ben, que sigan facendo deporte, que sigan xogando, que sigan... Bueno, o fútbol é precioso, sin duda que é precioso. Eu non vou ao fútbol agora, non vou porque estou moi queimado, pero o carné pagueino sempre.
Mentre me poida permitir, pois seguirei sendo socio, apoiando a toda a xente que vai estando aí, a axudarlles a seguir con esta andaina, a ver se pode chegar a facerlles as bodas de ouro. Nos clubs donde teño sempre unha pequena parte do corazón, pero reconozo que o Alfoz me está dando moi forte porque son unhas gran xente, unha gran directiva, un bon grupo de xogadores. Alfoz significa para min 4 anos que os pasei na miña vida tamén conocín a tanta xente, tantas personas, non, xente non, porque xente hai moita, pero personas hai poucas. Impresionantes, teñen un corazón máis grande que a alma. Eso foi que me cautivou. É que non podo dicir máis. Non podo dicir máis. O Club Deportivo Alfoz tamén para min foi algo que desde pequeno, meu pai era aficionado xa, e desde pequeno foi-me levando con el xa desde pequeno, e foi algo que foi entrando aí no corazón e levase aí os colores eses verde blanco, levanse dentro. Sempre me tuve no corazón, sempre. Non hai que equipo en primeira división que simpatizo por algúns, pero como Alfoz, ningún. É que eu levo no corazón é que non podo deixar de ser socio do Alfoz. Puñeronme por capricho, eu creo que foi por capricho, ou un número que non quería nada, o número 4, e eu teño o número 4, o cual eu teño aquí e vos lo podo enseñar, que eu nunca o quixen, pero un que tal véndonos desde lá arriba, dixo, tú tens que ser este número e valo ser. Creo que E ao final, que quedou? Que nos quedou? Quedaron os momentos vividos, experiencias, quedaron os amigos, deporte, viaxes e tempo compartido. Quedounos un equipo, un conxunto de vidas, unha familia e unha canción que todos cantamos xuntos sobre un campo de fútbol.
Quedaron os triunfos, as 4 copas de Deputación conquistadas e moitos outros trofeos. Lembranzas metálicas dun pasado de éxito arredor dun campo e dun balón. Mais quedaronos tamén as persoas, vestindo e suando as elásticas do Club Deportivo Alfoz. Quedáronos os recordos de tanta xente comprometida cunha idea, cun propósito, cun equipo. No vento do tempo, móvense aínda os recordos de todos eles, de todos os que fixeron posibles as glorias deportivas e humanas do Club Deportivo Alfoz.